espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. Benvidos, benvidas un mes máis a Caixa Negra da Nostromo. Acompáñame os habituais como Fer Liñares. Hola Paco, hola a todos. Encantado de estar outra vez aquí. O noso amigo Fuco Lobán Paco Cortés. Caña aquí. E temos unha convidada especial. Perdón, teño que interrumpir xa o programa os segundos, porque non pode ser xa a primeira referencia a la que se avecina segundo te presentan, Fuco. É que isto está chegando xa a un nivel que dentro de pouco É que a mí gustame, disfruto co feito de saber que Paco non está collendo a referencia. É unha troleada tamén por iso. Calquera día se nos cola Amador na sintonía de empezar, sabes, que está aí señalando unha turma en os moños e aparece sabes aí que non. Perdón. Bueno, hoxe temos con nós unha convidada moi especial, Melody Luz de Tea, que, bueno, que salude e despois presentámola, porque unha persona que fai moitas cousas en internet, bota case tanto tempo como nós en internet, e hoxe é convidada por un tema especial porque ten estudios. Ten estudios máis que nós, ten estudios e ten uns estudios que en Galicia son moi útiles, que son os de tanatopraxia. Díxeno ben? Sí, tanatopraxia. Vamos, que estudiou para traballar de enterradora. A ver, que eu en realidade son historiadora da arte, pero despois dixen, a maioría de obras artísticas son funerarias, aquí faltame algo, digo, vou estudiar tanatopraxia tamén. Historia da arte é un estudio menor en comparación con enterrar xente. Eu sinto tamén moita empatía con iso porque eu estudiei informática e moitas veces dixen era mellor morrer. Entón eu empatizo con iso, sí. E como é un programa especial, bueno, vamos a empezar como sempre falando do que vimos últimamente, o que vimos este verán, porque levamos tempo sin facer un programa, salvo o especial programa de Rejón, que podedes consultar na nosa lista de programas. Así que como Melody é a nosa convidada de hoxe, Melody, que biche? Pois eu vin como se chama? Los Hombres Lobo, a francesa con Jean Reno. Vin outra que se chamaba Nadie, que ten un clip que se pode chamar Peli de terror para historiadores da arte, pois Nadie poden caixar dentro disto. E outra que se chamaba Departamento de Policía Mortal. Ese coñezo. Tamén é de Ánimas. Sí. Coñezo. Destacas algunha? A ver, con Departamento de Policía Mortal partínme de risa, sobre todo a parte esa de que a comida india é algo que delata aos fantasmas integrados. Eu defino esa película, a ver se estás de acordo, como Men in Black, pero en vez de extraterrestres hai mortos. Fantasmas, exacto. Sí. Sabedes que ten unha segunda parte? En serio? Desas pelis tan malas que nadie debe ver? Pois sí. Jova. E a de Nadie tamén está moi ben. É como un pouco John Wick, unha historia de violencia, unha cousa así, está bastante entretida. É a do señor que ten unha vida normal hasta que lle entran a atracar na casa e se meten co seu gato. Sí, hostia, é un pouco John Wick. Pero é demasiado como John Wick, logo, non? Xente que se mete cos gatos. Creo que comparten director, guionista ou algo así, e espero que compartan mundo, porque é un peliculón Nadie. Sí, está moi ben. O tío ínchense tanto as pelotas. Existe o John Wick versus, hai unha serie, agora unha precuela, creo que iban facer unha peli de Ana de Armas tamén, como unha secuela spin-off, o sea, que hai John Wick versus, o mellor esta tamén o é. Para min, Nadie podo falar dunha escena sin que sea spoiler, non? Depende, se non has contado o final... É que sea spoiler tamén, Paco, o sea... É unha escena de acción. O tipo
consiguen capturar os malos e métenos no maletero dun coche. E o tipo, para librarse, empeza a liar a tan parda que empeza a arrancar a moqueta do coche e encontra un como se di, un extintor. E vacía o extintor dentro do coche ao tipo para que non vexa, se espete, andar a hostias e librarse. E esa é a miña escena favorita da película. Está ben. A mí Así- molou má do autobús. No autobús tamén mola moito. O autobús está moi guapa, sí. Speed, Ten moi boas coreografías. Mm. Fer, tú que biche? Pois eu vin War Dogs, que vos diredes, eso en inglés significa Guerra 2. cans da Guerra 2, está boa, non? Como despois de Roach One, non? Que hai que ver Roach 2. Superman. War Dogs, que se traduciría como cans de guerra, pero non, traducirona en España como juego de armas. Que é moi curioso porque nesta peli sae Ana de Armas, non? Deberon de dicir, pois mira, moi bo, Pues mira que bien. moi bo currículum, moita coherencia, non? É unha está moi guapa, gustoume moito. É unha peli de 2016, protagonizada por Jonah Hill. Que Jonah Hill é sempre un pouco a lotería, non? Jonah Hill tes que ver canto, o sea, un pouco o interese que sea Jonah Hill é ver canto vai pesar nesa peli, non? Porque entre os 50 kilos e os 120 aí pode estar en calquera momento Jonah Hill, non? Sempre así É camaleónico. primo de Benny. Primo de Benny, primo de Xesús tamén, non? Bueno, Jonah Hill e Miles Teller. Esta peli é un pouco... vos coñecedes El Señor de la Guerra, esta peli de Nicolas Cage? Bueno, Sí, pois é como é moi semellante en temática e incluso en feitos e en mensaxe a El Señor de la Guerra, pero a estética e o espírito da peli é moito máis semellante al Lobo de Wall Street. Esta peli é unha comedia ao final. É como que pasan cousas, o ton e os temas son moi semellantes aos do El Señor de la Guerra, pero é unha coña bestial. Moi divertida, se queredes explico un pouco de que vai. Esta peli vai de, bueno, un fulano que non lle foi moi ben na vida, que sobrevive como pode, non? Aí traballando de masaxista en Florida e tal, e un día pois atópase co seu mellor compañeiro de infancia, que é un tipo que esta xente que ten pasta e vai ostentando, non? Que non sei eu como de raro será eso en Miami, igual é o normal, igual é a idiosincrasia do sitio, pero bueno. Menos o que che pon un café. Eso. Pois o caso é que o tipo de, hostia, de que traballas logo, non sei que, o tipo de, bueno, eu vendolle armas ao goberno dos Estados Unidos, non? A priori unha cousa toda legal, porque resulta que o goberno dos Estados Unidos ten como unha especie de oferta, non? Mítico de concurso oposición, que che dá unha concesión, non? O ministro de armamento e de defensa. Os carpuentes aí gestionando armas. E os tipos van un pouco menudeo, non? Os tipos non van aí a conseguir un tanque. Eles van aí a mira, fanlles falta non sei cantos rifles, non sei que. Entón, bueno, son así como intermediarios. Pero como que a ambición pode con eles, empezan a ir a máis, a gañar moita pasta, acaban entrando en terreos de ilegalidade, todo iso, empezaremos a ver, pois, os tipos... xente que nunca tuvo pasta de repente se ve con moita pasta, xente nova, pois todos os desfases que vos podedes imaginar. E unha cousa que me chama moito que desta peli, que tamén me pasa con El Señor de la Guerra, que me gusta moito a mensaxe, porque a mensaxe vai un pouco entre o cinismo e a advertencia, non? Nesta peli pasan cousas moi graves, eles van ter os implicados van ter que pagar por estas cousas, pero vai se ver que o prezo a pagar por isto é bastante baixo, porque ao final Estados Unidos o único motivo polo que castiga a estes provedores de armas é de cara a opinión pública, porque eres en verdade lle escunde que lles deixe armas baratas aínda que fagan ilegalidades. Estes tipos. Entón é moi curioso, non? Isto, bueno, vou facer un spoiler da peli, se cadra, pero quería comentar isto, non? Que é moi curioso que cando lles pillan as ilegalidades
un dos castigos que lles poñen é a vosa empresa ten prohibido facer máis negocios ca administración pública estadounidense durante 3 anos. Abertamente. Durante 3 Durante anos. 3 anos. Que é moi semellante á mensaxe que manda el Señor de la Guerra tamén. O que pasa é que de forma Sí. moito máis seria e moito máis profunda, non? Pero chama moita atención, gustoume moito. Pareceme O sea, é o moi equivalente a divertida, 3 ademais. partidos de suspensión, basicamente. Eso é. Como cando no fútbol che meten así unha suspensión chorras de 3 partidos, tal, veña. Isto é como Mario Conde, non? De condenado, pero non tens que devolver os cartos, non? E dis, ti me cago en diola, xa me conta de... Eu creo que é Super Salidos mezclado con El Señor de la Guerra. Un pouco, pois mira, no, casi cho compro, un pouquiño de... Porque o personaxe de Jonah Hill fácilmente podería ser o personaxe de Jonah Hill de maior. O sea... Sale McLovin, eso é o máis importante. No, unha pena, unha pena. De feito, McLovin saen moi poucas pelis despois, non? Que como saen esta de rol que comentáramos con Penta o ano pasado, pero... Un saúdo a Penta se nos está escoitando. Outra McLovin, se nos está escoitando. Paco, tú que biche? Bueno, pois eu vin tamén a peli dos lobos, os lobos de Castro Negro, que aquí comentaba Melody, que se acaba de poñer en Netflix. A verdade que collina con bastante interese porque está baseada nun xogo que eu teño, que é o mítico xogo para cando na miña casa se xuntan máis de 8 persoas ou vimos un fin de colegas a algún sitio ou excursión varia ou o que sea, exactamente o xogo que xogamos porque é un xogo moi divertido para cando eres 8, 9, 10 persoas. E os lobos de Castro Negro, que é un mítico xogo de roles oculto, de hai uns lobos, uns aldeáns, un narrador que vai guiando a acción, de forma que os aldeáns teñen que discutir entre eles en plan xuízo popular para ver quen é o lobo, e os lobos, digamos, entre cada turno hai noite e teñen oportunidade de ir matando aldeáns, é un pouco Among Us ou algo así. O seu objetivo é liquidar a todo o mundo e eles sair vivos. O objetivo dos aldeáns é sair vivos eles. E por ten cartas de poderes especiais. E este xogo, basicamente, algún avispado produtor de Netflix dixo debe de ser dos poucos xogos unha vez fixemos, non sei, adaptacións de hasta do dominó, se me apuras, de que nos falta por facer peli? E dixeron, bueno, pois, porque xa fixemos peli do WoW, xa fixemos peli e tal, que facemos agora? Pois os lobos de Castro Negro. E decidiron facer esta película. E como dato positivo, teño que dicir que decidiron, ademais, chamar a Jean Reno meterlo na película e facer de señor francés cascarrabias, o cal sempre pois, é un punto positivo para a xente que amamos o cine e fundamentalmente para a xente que amamos a Jean Reno. Eu creo que dixeron, cantos dereitos de autor ten este xogo de mesa? Claro, sí, porque dixeron, no peor dos casos, se non conseguimos os dereitos, en vez de chamarlle os lobos de Castro Negro, chamámoslle os lobisomes e rodamos a película igual, porque total, o propio xogo debe de estar baseado nun xogo que se facía previamente sin regras e sin marca nin nada. Entón, a min a impresión que me transmitiu esta película, que teño que confesar que o día que a puxen non puiden terminar porque era tardísimo, estaba caendo de sono e teño pendiente coller o final, por iso non pola vou recomendar inteira porque non podo facelo honestamente. Direi que o que vin, que foi máis de media película, fíxome pensar por completo que era un remake francés de Jumanji. Porque ten o mismo formulamento narrativo, o 100%, o que pasa que en vez de ser Robin Williams perdido nunha selva no seu salón, claro, que non é que viaxen ao pasado, que se meten no universo do xogo, que é basicamente unha especie de aldea francesa medieval. De feito, hai un momento que din o ano, creo que están en 1400... Bueno, están fora da Idade Media, curiosamente están en Idade Moderna, porque creo recordar que era 1495, pero bueno. Sí, está como na moderna. Sí, cando chegas ao final verás por qué. Sí, nesa aldea francesa ainda... Pois nesa aldea francesa ainda non chegou ninguén que lles dixera acabouse a Idade Media, entonces eles siguen vivindo na Idade Media. Porque xa sabedes que... é que eles se chaman estamos na Idade Media. Cando hai un cambio de época, os historiadores ben o saben, que hai un señor que vai cun megáfono anunciando atención, agora estamos no Renacemento, por favor, límpense a merda toda e empecen a esculpir Miguel Anxo. Algo así. Vides de Miguel Anxo. A mí, bueno, o que me pareceu moi divertido. Ainda que fixeron unhas versións un pouco sui generis dos roles do xogo. Porque eso de haber unha checa invisible, eu no meu xogo non hai carta de invisible,
moloume o xogo de madeira que usan como atrezo. Sí, porque é que todo é moi Play romántico, mola incluso moito. por eso. E as cartas de madeira, tal, digo, eu pagaría por ter eso na casa, ainda que non xogue nunca. Como xa Ángel non xa fixo as pelis estas de xente medieval na idade contemporánea, pois faltaba Ángel no contemporáneo e na idade media, non? Os visitantes. Sí, de feito, É unha cousa que sempre me chama moitísima atención, a ver, estou unha gilipollez, pero é aplicable a Francia e aplicable a calquera outro sitio. A miña primeira conclusión cando penso en viaxes no tempo e idade media, a primeira suspensión de incredulidade que me teño que enfrentar é pensar é imposible que vos entendades cos fulanos, porque vos colledo un texto en galego medieval, en español medieval, en catalán medieval, e dadillo a un falante moderno que quera esas linguas e di, a ver, depende da época, no último tramo de idade media sí que se entende máis ou menos, pero colledo unha cantiga de amigo, quero dicir, é entendemos imposible ler movidas. os nosos amigos reintegracionistas falando. Creo que seríamos capaces... Non é o mesmo, tío. A ver, igual cando viaxas no tempo ainda menos. Bueno, quedache aí como unha aurea e entendes todo, sen necesidade dunha tarde. Tiña que decir tarde. eu cando Claro, din en que feira tarde se estamos, xogaba. sempre teño que contar, que non... No, eso recordo oístes, isto que diste de que te chirría o que de que se entendan, eu sempre fago o mesmo comentario das pelis de Marvel, que todo o mundo en todo o universo fala inglés, pero Viuda Negra, bueno, perdón, pero Bruxa Escarlata fala con acento que é estranxeira. Esto... Non como Thanos, que Thanos inglés, claro, inglés perfecto. Que aí de outra galaxia, pero esta non é americana, esta fala con acento. Bueno, eu, para falarvos, vamos dar a escoller. Queredes que vos fale dunha peli boa ou dunha peli mala? Mala sempre. Mala. Vin dúas pelis malas. Vin Joker 2. Paguei a verdade, Paco. Todas as pelis que viras eran malas e simplemente fixéramos o que dixéramos iba a sentir unha delas en plan... No, a peli boa era Apocalipse Z, pero gárdome para outro día, cando falemos de zombies. Peli mala, Joker 2. Non sei... Foliada a Dios, non? Foliada a Dios. Foliada a Dios. Eu penso que non a fun ver, supoño que xa quitarían do cine, xa verei cando poñan en HBO Max. Eu paguei por ela, non me arrepinto de haber pagado por esta película porque me sorprendía todo o rato da absurdez no que a película cambiaba de línea argumental. Primeiro, é unha película de prisións. Despois, é unha película musical. De repente botan a cantar. De repente, hai un xuicio. Pinta mi carro. Sí, ¿no? É moi pinta mi carro. De repente, hai un xuicio. De repente, hai un atentado e escapan. De repente, volve a ser... É como unha montaña rusa de emocións que non sabes que está pasando. E tú dis, bueno, pues a disfrutar de esto, que é moi, moi raro. É moi mala. O sea, acabas a película e dis, isto é unha puta mierda. Podese xustificar como que é un delirio total do Joker ou non chega nin a xustificación? Non hai xustificación ninguna por ningún lado. Meten a novia porque sí. Meten porque canta ben, entón, veña, pa dentro. É un despropósito. É un despropósito e acabas a película e dis, bueno, a miña pregunta é por qué? Quero dicir, sabemos por que se fixo esta peli? Quero dicir... Non sei. É que a experiencia de vela é eso, que te deixa descolocado en plan, por que está pasando todo isto? Quen deu luz verde a todo isto? Cando estaban montando, lles parecía boa idea montar todo isto, e cando meteron pasta para reproducirla por aí adiante, dixeron, pois veña para adiante. Pois pasou todo eso. Eu creo que había grandes dosis de droga, porque senón non me lo explico. Non sei. E a outra peli mala que vin, pero recomendo ver, subiron a Prime estos días Borderlands, a do videoxogo. Borderlands, o videoxogo. É desas pelis malas que coa dobraxe ao galego disfrutas de principio a fin. Eu creo que o equipo dixo, isto non hai por onde collelo, vamos a tirar por decir cousas graciosas e divertidas e convertir este truño en algo que te ves
con unha merenda diante e queres volver a ver porque é moi boa a dobraxe. Un saúdo a quen traducira e un saúdo a quen dobrara. Gracias por alegrarme a tarde de hoxe. Me E gustaría dito isto, volver a dicir que eu sempre, creo que isto xa comentei en anteriores episodios da Caixa Negra da Nostromo, pero eu refírome como Borderlands a certa vila galega que continuo sen dicir o nome, na que das veces que fun, todo o mundo foi un puto borde absoluto, chea de maleducados, e desde entón Chantada. me refiro a ese sitio como Borderlands. Chantada. A única pista que vou dar é que non é a aldea de ninguén dos 4 aquí presentes. Xa está. Ou sexa, non é Santiago de Compostela, está ben sabelo. Bueno, nin é Rinlo, nin é Triacastela. Vale, eses tres sitios quedan descartados. Negueira de Muñiz. O misterio continúa. Ben, dados... Podedes xogar a ir dando nomes que a xente vai atachando. Moi boa idea, Melody. Deberíamos facer un bingo aquí, non? De que nos comentarios nos deixen e lle damos unha chapa o que acerte, non? Sí, no, o rollo, o programa da TVG. Creo que o último episodio da tempada temos que gravalo na vila oculta, como fan, non? Isto, o quen anda aquí. Donde estamos? E ao final decimos o nome. Nesta vila que todo o mundo lle fala mal a Fer e que ademais a Paco lle gusta os callos. A ese concello e pedirlle, por favor, que nos financien ese Sí, programa. sí, En plan, vale. ao final, facemos que fa unha aparición estelar o alcalde ou a alcaldesa e facemos aí un... Desplazámonos a esta vila para facer mongolos no cine. Ben, como iba dicindo, Para facer o programa especial de rústicos en Dinerolandia. aquí temos a Melody convidada e a temática sobre a morte. Ahora vai a gran pregunta deste episodio. Cal é o voso morto favorito? Fer, cal é o teu morto favorito? Pois o meu morto favorito venme moi ben nestas datas porque cando se publique este episodio Xa estará morto. Xa estará morto. xa estará morto. Aí xa vivo. Se todo sae como eu planeei, xa estará morto. No. Cando saga este programa xa se saben bueno, de feito, mentre estamos grabando soubemos xa os resultados das eleccións americanas. E o meu morto favorito é JFK, John Fitzgerald Kennedy. É o meu morto favorito por varias cousas. JK Rowling. No, tío, eu estaba convencido que iba a dicir Joe Biden, sabes? A primeira... Ahora ya se pode morir. O primeiro motivo é porque gracias a que foi asasinado en Dallas temos o chiste de que foi a Dallas e levounas, que me parece como o pináculo do humor. Quero decir, é un chiste que de por sí eu creo que xustifica aprender galego. Despois tamén dá moito xogo de cara á teoría da conspiración, non? Que alimentou tantos podcasts que ávidamente escoitei, por suposto, de quen matou en verdade a Kennedy, non? De Lee Harvey Oswald, a bala máxica, o comediante de Watchmen, non? Quen sería? E teño que dicir que ese é o evento que me fai a min amar os descapotables. É unha cousa que me mola. Eu creo que gracias a tan celebrado... A él deixaron descapotado de todo. Claro, a tan celebrado evento, a él tamén lle molou e dixen, vou ser descapotable eu tamén, non? Entón, dixen, vou aclarar as ideas. Cal é o teu morto favorito? O meu morto favorito teño que mirar o nome porque non me acordo moi ben como se chamaba, pero digo por agora, é Sanguinefort. Sí, señor, Sanguinefort. E diredes vos, por que tes un santo como morto favorito? Bueno, porque me parece unha historia moi curiosa. Sanguinefort non é un ser humano, Sanguinefort é un can. E diredes, un can santo? Sí, a ver, oficialmente non é santo, porque supoño que a Igrexa Católica ten problemas con declarar que, ainda que supoño que haberá máis dun animal entre os seus santos, non poderás sacrificar a un animal a 4 patas, claro, porque non teñen ánima, non me acordo moi chama a Igrexa Católica, como un impulso ou algo así, pero non é ánima. Bueno,
Pero o caso que lle pasa a este Sanguineforte, que é o can dunha lenda medieval que di que era o can leal dun cabaleiro que foi ás cruzadas, e cando volveu, o can foi no recibir a porta do castelo, todo cheo de sangue, todo como vindo dunha pelexa. Entón o cabaleiro pensou que acababa de matar o seu fillo, e cheo de raiva, e está claro que sin pararse a meditar, porque debía ser unha persoa un pouco impulsiva e tamén un bocadiño tóxica, decidiu matar ali mesmo ao can, matouno, e entrou rapidamente para ver o que se fixera do seu fillo. E cando chegou, atopou o berce do seu fillo tirado, pero no canto de ver a seu fillo estripado polo can, viu que estaba no chan chorando perfectamente vivo, e ao seu lado había unha... Creo que a lenda di que era unha serpe, pero pode ser calquera outra alimaña morta, Que me gustan como animales. pois unha donicela que era co que pelexara o can e era o que matara para salvar a vida do fillo do cabaleiro. Entón o fillo do cabaleiro quedou super arrepentido, fixo enterrar con honores, e a xente, cando se enterou da historia, empezou a deixarlle ofrendas e tal ao can, porque dixeron que era un can moi bo tal, e que putada lle fixeran. E supónse, como pasan todos estes rollos, que alguén algún día moi desesperado diría, por favor, o meu fillo ten gripe A ver se o salvas, tal, o fillo salvaríase de casualidade. Entón a xente empezou a considerar que o can era milagreiro, que o que suele pasar con seres humanos, non, pero este caso pasou con can. É unha lenda completamente apócrifa, supónse que o bicho nunca existiu e tal, pero a min a verdade que me parece unha lenda moi curiosa, que me parece un bicho moi simpático e que, joder, oye, cabaleiro, a próxima vez a ver se metes a espada por onde che quepa en vez de matar o pobre can, que che acaba de fazer un puto favor. Imagino o can. Estás ofrecido ao Sanguinefort? Sí, eu desde logo é o meu santo favorito, Sanguinefort. Eu se algún día teño un fillo, pois o meu pobre fillo chamarase Sanguinefort por culpa do can. Como molaba unha romería, Sanguinefort. Como molaba unha romería de Sanguinefort aí, cargando un can, aí, sabes, aí como de... Deberíamos financiar unha capela con romería. Eu creo que todos con pixamas de can facendo unha procesión. Sería espectacular. Sou un pouco furry, pero bueno, no, creo que deberíamos boicotear o Xacobeo. Co próximo Xacobeo poñémonos con octavillas na porta da catedral no Obradoiro, que en plan, mira, vaite a Francia, que ali hai un can. Cambiamos o único e auténtico santo. Isto destrona... Cambiamos a apóstolo por un can. Isto destrona o can de San Roque como o can máis santo que hai, non? Digo eu, porque eu pensaba que a toda agora era o único así que... Pelearánse no ceo. Eu teño para min o can máis santo de todos é un que vin eu de pequeno que me deixou flipado, que facía guau, e de repente pegaba unha voltereta e caía, non? Un can de xoguete que vin nunha feira e quedei sempre flipado. Para min é o máis milagreiro de todos. Eu rezo lle ás veces. Búscalo en Wallapop tamén algunha vez, non? En plan... Tamén. Perrito Feria, años 90. Melody, cal é o teu can morto... Digo, cal é o teu morto favorito? Meu morto favorito é que non o teño moi claro, pero imos a decir que Goya, porque lle perderon a cabeza. Como que lle E perderon? non se sabe que lle pasou, que non se sabe que pasou coa cabeira de tantas veces que cambiaron a Goya de sitio. Entón hai dúas teorías. Unha teoría que é moi random, que vin hai pouco, é que pode ser que estivera no féretro de Michel Montaño, que tamén o cambiaron moitísimas veces de sitio, e atoparon outro día aí en Francia o féretro, estaban lle facendo analíticas, e dentro atoparon unha cabeira que non se sabe de quen é. Entón, hai xente que dixo, igual é a de Goya, porque en algún momento coincidiron en sitio de enterramento, entón, a mellor é a de Goya. Pero hai outra historia máis interesante, que é que posiblemente a cabeira de Goya acabara no estudio dun médico, ese médico era amigo de Gamallo Fierros, ou de Ribadeo, e que a cabeza de Goya, ou polo menos a tapa do cráneo, acabara de servindo de cinceiro no seu escritorio. Pensei que me ibas a decir que conociche a cabeza de Goya. Por un momento pensei que me ibas a decir estuve fumando encima de Goya, pero non pasou. O que pasa é que despois perdeuse ese cinceiro, pero hai testemuñas que pasaron polo escritorio de Gamallo Fierros e viron aquelo. Sobriños e tal, cando eran pequenos que pasaban por ali, acórdense de ver o cráneo. Hai un detalle sobre que se me ocurriu, agora que empezaste a comentar o tema da cabeira de Goya e dos corpos desaparecidos, que eu creo que moita peña, o sea, aparte de corpos desaparecidos, que moita peña non é consciente de ata que punto pois moitos
sartegos reais, enterramentos reais, ou personaxes históricos importantes e tal, como moitos casos son simbólicos, non? Porque moitas veces eses osos perderonse entre traslados de aquí para lá, os propios osos que hai aquí na Catedral en Santiago, que foron reatopados, non? Por López Ferreiro no século XIX, como así estiveron perdidos, creo que 300 anos, e de súbito facendo obras, mira, estes son, hai aquí un peroné e tal, estos son os osos do santo, veña outra vez para o culto. Ou, por exemplo, o Panteón Real que hai en Santiago, e supoño que tamén en León e tal, os panteóns reais de reis e medievais, moitos os osos están perdidos, porque aquí houve un montón de guerras, como por exemplo a guerra contra os franceses, na que unha cousa moi normal era que se profanasen un pouco como botín de guerra e outro pouco, pois, como a xente, sabes? Eu supoño que os franceses, cando necesitaban unha maseira para que beberan os cabalos, pois un sartego dun rei do século XIII valía perfectamente, ao final. San Minefort A vindo visión do da guerra patrimonio que creta temos que hoxe. pasa o pan. Entón, eu creo que moitas veces, e non sei se nos museos se explica moi ben, o tema de, sí, esta é a tumba de Felipe IV, pero realmente o mellor aquí, sabes, hai unha falange de dedo. Non se Que explica decir. moi ben. Ademais, normalmente ti cando vas a unha catedral ves aí pois un monumento funerario, que sei, de Leonor de Aquitania ou de, sabes, que ves a efigie e tal, tendes a pensar que están enterrados debaixo, inmediatamente debaixo. Pero non é así, está un monumento arriba e abaixo na cripta están enterrados pero noutro lugar. E ás veces, claro, pérdese o rexistro de onde estaban, porque aí non se poñía lápida nin nada. Bueno, Outras veces profánanse tumbas. Por exemplo, na Revolución Francesa todo o Panteón Real saltou polo aire. vaya por Dios. Entonces, naide sabe exactamente que pasou. Despois que nos cemiterios adoita haber moito movimento de renovación de tumbas. Cando se satura, pois fais unha limpeza, todo vai parar ao osario, poñense lápidas novas, pérdense. Eu iba a dicir. O meu Creo morto que, por favorito... exemplo, a tumba de Larra, creo que estaba na necrópole norte de Madrid, e iso cando se ampliou a cidade cara aí, quedou debaixo dunha rotonda, perderonse os restos. Rotonda de Larra. Hostia. La La rotonda devuelva usted mañana, sabes, en plan máis ofensivo aínda. Quen vería, porque era que odiaba os funcionarios, non? Quen vería o funcionario de turno do Concello, en plan, a rotonda aquí. E xusto. Bueno, pois o meu morto favorito é Margaret Thatcher. Oh, excelente elección. Porque generou unha cantidade de merchandising de morte. Se cando dices este vídeo podes atopar a imaxe do cepillo de váter, cabeza de Margaret Thatcher. Hostia. Aí te vin outro día. As cousas máis bonitas e máis guais que vi na miña vida. E máis útiles. E máis útiles. Eu quero ter unha empresa de cepillos de váter solo para facer edicións especiais de cando vaya morrendo xente. E ollo, que ademais é unha morta moi cinematográfica, porque cando morreu a peña cantaba Ding Dong, The Witch is Dead, que a do Mago de Oz. Realmente, quero dicir, aí houve un crossover realidade moi interesante. Sí, además que moita xente tiña ganas deso. De ver o Mago de Oz. No, eu sentime moi representado cando vin a xente celebrando, porque eu non puiden celebrar outra morte famosa porque o cabrón morreu en época de exámenes. Bueno, sí, fun ao avante un ratiño, pero nunca lle perdonarei haber morto en época de exámenes. Si é de quen estás falando, eu fixe un esguince no pé no Maicar esa noite. Todos sabemos de quen estamos falando. Sí. Ben, creo que é hora de poñernos serios, porque ata ahora estábamos falando de cousas siniestras. Está quedando ben o noso programa de cine, acordades? Que era de películas. Era que yo recordar que íbamos a falar de cine, tomar un descansiño e continuar co tema de verdade, que neste caso imos a falar de a morte como personaxe dentro do cine, porque foi personificada moitas veces. Así que, nun ratiño, a morte no cine. Benvidos de volta, imos a falar de a morte no cine. E vainos a empezar a falar Melody dunha película que personaliza a morte,
con unha escena que eu vina o outro día por primeira vez, estuve escarallando coa risa durante moito tempo, pero, por favor, Melody, fálanos desa película. Despois digo eu por que me escarallei. Vale. É que esta é mitiquísima da morte como personaxe. Supoño que xa todo o mundo estará a pensar nela, que conoces a Joe Black, non? Non sei, que vos conto de conoces a Joe Black? En galego, José Negreira. José Negreira. Perdón. Bueno, basicamente a morte está como aburrida, non? E di, mira, eu tanto levar humanos para outro mundo, pero eu non coñezo os humanos, non? Entonces, na primeira oportunidade que ten, métese nun corpo. Na primeira non, que se mete no... non sei se vamos a spoilealo, pero bueno, sí. No, Moito que... A verdade é que non fixen moi ben os deberes, porque hai moito que a vi. Tamén no, Pero... digo porque nese corpo tamén me metía eu, quero dicir, aí Home, sí, claro. escolleu, no. Sí, non se meteu do de Carlos Areces, sabes? Brad Pitt. Entón, nada, di, pois vou pasar unha semana con esta persoa super rica, super podre de cartos, que parece que sabe moito de ser humano. De Brad Pitt hasta que cheire. E nada, voulle pedir que me enseño que é ser humano e ao final da semana pois le voi comigo. Ese é o plan de amor. E a escena que di Paco é que nun momento van a un hospital, non me lembro moi ben por qué, e hai unha señora maior debe ser como cubana, señora, ou é latina, pero afrodescendente, mírao aterrorizada e chamalle babarao ou algo así, que debe ser como meigo e tenlle medo, non? Babarao, como se fora un augurio, ela recoñeceo. Entonces dille, bueno, que se teña tranquila, empeza a falar en hispano, cun acento cubano un pouco raro pola doblaxe. E ela, ao final de todo, despois de ter tanto medo, o que lle pide é, mira, parece ser que ela ten cancro, e dille, mira, eu desta vez non estou disposta a aguantalo, así que lévame, e el que non é o teu momento, ela que sí que me leves, faime o favor, que non poido facer esas cousas, ela que sí, por favor, entonces, ela ao final, pois cumpre o gusto. Esa escena... Pero bueno, creo que o máis interesante desa peli é que a partir de ver esa peli nunca volves ver a manteiga de cacahuete cos mesmos ollos. Esa escena, para mí, o gracioso é que de repente a Joe Black cambia a voz e empeza a falar con ela. Muchacha, no puedes preocuparte el hecho de que vaya a morir. Tú tranquila, vete con calma, no es tu momento. Pero ver, hasta agora era un dramísima. E de repente... Con Ángel Garó como Joe Black... O tema da manteiga tamén lle pasa a Fer unha película que falamos no anterior con el último episodio. tango en París. Hostia, sí, é verdad. Desde aquela Fer margarina sempre. Desde entonces aquela con proyeccións de Larsa, non? Estiven a ver por aí que Brad Pitt en todas as pelis sale comendo e como que hai fans que fixeron un esquema de que cantas máis veces come e máis calorías inxire nunha peli, mellor é a peli. Esta teoría estará comprobada científicamente. Hai que chamar a dietista realista. Estaba todo o día papando, non comía comida china así cada nada. Deus bendiga os frikis, tío. Hai que chamar a dietista realista para que conte as calorías que come Brad Pitt en cada película. Hai un detalle desta peli que eu non a vin, pero hoxe estaba documentándome antes de facer este podcast para non quedar como un puto iletrado, como o cinéfilo de confianza, con Rafa Calvo. E comentábame que esta película é porque le dixo, tens que falar desta peli. E ten un nome dunha peli que eu non conocía de nada, e dixome, desta fixo un remake alá polos anos 90 e Brad Pitt. E eu, pois entón o remake debe ser a de Conoces a Joe Black. E que se chama Death Takes a Holiday, a morte toma unhas vacacións. É unha película do ano 34 pero é muda, entón. Por Mitchell Leisen. Pois non teño nin idea se é muda ou non, a verdade. É branco e negro, pero non sei máis. Eu creo que xa había pelis cine sonoro no 34. No 34 é o paso. Más ou menos por esos 2 últimos anos foi cando se fixo o Gran Dictador tamén. Eso é.
Pois esta original non sei que tal está, a verdade non sabía nin que existía, solamente comentar eso, que existe, pois a un espectador lle queda unha Sí que oportunidade. unha cousa curiosa é que normalmente normalmente cando aparece a morte, moitas veces é para que a persoa leve unha aprendizaxe. Eu diría que encaixa como na liña dos contos tipo A morte madriña ou A morte padriña, non? Ujú. El Que espírito a de las morte navidades toma un pasadas, afillado e espírito de ese las navidades afillado futuras. aprende o que é a vida da morte, non? Pero esta Sí, é a inversa, é a morte que ela estaba facendo o seu traballo do universo, que non se sabe por que o ten que facer, pero faino, e quere aprender do ser humano, é como darlle un pouco a volta. a min ese rollo mólame. De feito, gústame Sería- este outro arquetipo que hai da morte apesadumbrada, da morte a que non lle gusta ser a morte. Que eu creo que sin ter visto a peli de Joe Black, pero dá a impresión de que vai un pouco dese tema de, bueno, eu fago o meu traballo porque é o que me toca, pero realmente o meu soño sempre foi ser profesor de autoescola, ou que sei, sabes? Non Eu era, creo que sería non peor, era matar peña. eu creo que sería peor ser vida. Porque morte, ao final, o sea, un traballo necesario, entre comillas, o sea, ten que haber flujo de personal, non? Hai que ir botar o lixo. Hai que, hai que ir morrendo, como se di por aquí. Pero ser vida, o sea, estar traendo a xente a un sitio que está destinado a que veña o outro sujeto a levalo para non sabe moi ben onde, tamén debe ser jodido. Xa, pois como se chama? El cielo no puede esperar, estaban ben preocupados, porque ten que nacer. O sea, basicamente hai un neno, hai como unha parte no ceo onde están todos os nenos esperando para nacer e teñen que cruzar unhas portas, entonces nacen. Pues, hai un neno que se nega a nacer, e negase, e é como o neno máis vello de todos os nenos que están aí, porque el non quere nacer. Ata que chega un momento que as portas empezan a pecharse. E a única maneira de que as portas deixen de pecharse é que ese neno naza. Porque non se sabe ninguén na máis explicación. Non coñezo. Entonces chaman a un anxo vello deste tipo, arquetipo de anxo desastroso que Gañar as alas, non? por de Deus, sí. E mandano con ela á O terra anxo interino. e ten que convencelo, ten 24 horas para convencelo de que naza. Anxo interino. E ao Ostras, final convencio dunha maneira un pouco, non me queda moi claro, o sea, creo que non o convence, pero o neno crúzase coa súa futura nai, e entonces dice, ai, como que se enamora un pouco dela, en plan de que mami tan guapa, vale, quero nacer. ostras, isto non coñecía esta película, pero chama a atención porque é moi semellante ao que pasa nunha peli que vou falar eu despois, máis moderna, que curioso, non sabía aí que había inspiración. De todas formas, quería volver ao tema antes de Joe Black, porque a escena da que estamos falando a mí tamén me mola moito. É verdade o que comentades, non? De que a dobraxe queda moi rara, pero eu recomendaría vela en inglés, porque en inglés é eso, a señora eu non sei onde é, pero ten un acento como destes ingleses caribeños, non? Como se fora xamaicano ou o mellor non inglés caribeño, pero o sotaque que tería alguén do Caribe, un haitiano ou algo así, falando en inglés. Eu creo que Aquí sería de Burela. Eu creo que o capela é o tema do vudú e da santería, non? Un pouco destas cousas tan caribeñas. E o tipo cambia ya ese acento como en inglés comprendes que o que está facendo é falarlle dun xeito que ela para tranquilizala, que ela relacione como familiar e non imitando aquí a O sea, é un problema de Lost in doblaxe como en Django, non? E dicelle, non, que eu non son un bruxo, son outra cousa ou algo así. E se non recordo mal, cando precisamente co que comentaba antes Puco de a morte vai de vacacións, que a señora pregunta se ven a por ela e a morte contestalle non, estou de vacacións. Estou de vacacións. Bueno, Paco, tú que Bueno, dices? despois ao final da peli, que é o que supostamente aprendeu a morte? Outra cousa, non? Que a manteiga de cacahuete está rica. Que o amor heterosexual. Cando te ven buscar, trae un bote de manteiga e vai comendo. Veña, que toca marchar. Morrer por obstrucción arterial.
Imaginades que di, ao final, a maior lección que traio do mundo dos vivos é que se hai camións na porta, tense que comer ben no sitio. A morte dicindo, eu o churrasco ao forno non o quero. Paco, que biche? Bueno, pois eu traio tamén unha película desa tradición da morte personificada, da morte encarnada en algo que se parece a un ser humano, e vou falar dunha película clásica, se cadra é a súa peli máis coñecida, de Bergman, que é unha película do ano 57 ou 58 sueca, que se chama O Séptimo Selo. É unha película protagonizada por Max von Sydow, que antes de morrer hai relativamente poucos anos, creo que debe morrer fai 3 ou 4, aínda que me acordo que aparecera nunha das tempadas de Game of Thrones, non hai tanto tempo. Pois é moi coñecido Max von Sydow porque é o señor que se fixo vello con 20 anos e a partir de aí todos os papéis eran de señor maior ou de señor adulto. Porque hoxe estaba vendo esta película na que fai un papel de adulto e tiña 20 e pico anos cando a fixo e parece que ten 40, e o mismo que fai do cura vello do exorcista, que ollo, fixo de cura vello do exorcista cando non tiña ainda nin 50 tacos tampouco. Quero dicir, ese era o nivel de Max von Sydow, un señor que con moi bo criterio dixo, se me fago vello agora, despois xa traballo ca forro o resto da miña vida. Ben, pois nesta película de Bergman, O Sétimo Selo, que ten ese nome por unha pasaxe do Apocalipse que abre e que pecha o filme, que está relacionado tamén ca idea principal filosófica da película, Max von Sydow é un cabaleiro sueco que volve das cruzadas na Idade Media á súa casa, ao seu castelo, en compañía do seu escudeiro. Despois de 10 anos nas cruzadas, el volve cun sentimento moi cínico cara ao que fixo alá, cara a pura crenza incluso no máis alá, porque digamos que eses 10 anos loitando nunha guerra religiosa non lle deron acougo espiritual, senón todo o contrario. Entón, el está nunha praia cando chega a Suecia e atópase ca morta, parece unha figura que é un home completamente vestido de negro cunha ampla capa e unha capucha, que é a morte, e di que ven por el. E a máis dillo sin panos quentes nin nada, en plan, son a morte, veño por ti. E el, cunha frialdade que me chama a atención, tamén dille, bueno, por que non facemos unha cousa? Xoguemos unha partida de xadrez, e se me ganas, levasme, e se non me ganas, pois quedo, tal. E a morte, que malia ser a morte, nesta película tamén é esa idea que dá, non? Que o que fai non é por maldade, senón que é o seu deber, simplemente é o acompañante ou o xuiz final que nos leva desta vida, di, bueno, teño que cumplir o meu cometido, pero é certo, coñécesme, sabes que me gusta xogar o xadrez e tal. Entonces, a partida vai se prolongando durante toda a película, non é unha partida que boten nun momento xa está, senón que xogan unhas cantas xogadas un día, recollen, e dali uns días volve a Corte aparecer. xogando Warhammer. Exactamente, unha partida de Warhammer, ou é a mítica partida que se xoga nos tempos modernos por internet, de hoxe xogamos un par de turnos e mañá continuamos, pois igual, pero en físico é no século XIII ou no século XIV. Entón a película Empezamos a basicamente campaña de D&D. o que vai pasando a este cabaleiro na súa volta ao fogar, vai atopando con varios compañeiros. En ese momento, ademais, hai unha epidemia de peste negra asolando o país, e digamos que ao longo da película el vai non os 7 pecados capitais, pero sí que vai, digamos, atopando todo tipo de comportamentos. A mí parece unha película terriblemente nihilista. Gustoume moito, pero pareceu unha película cunha visión moi descrida, moi descarnada sobre a religión, sobre a fe e incluso sobre o comportamento humano. E ao final, bueno, tampouco quero facer spoilers, pero digamos que está embebida nunha filosofía moi pesimista, moi crepuscular, que me chamou moito a atención, porque é do ano 57, e no mesmo ano, pouco antes, Bergman rodar outra de película del, que se pode que teña menos fama, a min gustoume máis, e de feito é unha peli que a verdade me gusta moito, que é Amor dos Salvaxes, que comparte a idea dunha viaxe no final da vida, porque neste caso é un vello profesor de universidade, un señor retirado, que vai a Estocolmo a recibir un premio e vai en coche ca muller do seu fillo do que se están divorciando. Entón é unha viaxe como que vai repasando a súa vida, tamén moi triste, tal, non sei que, pero que, sin embargo, a película ten un aquel de optimismo, ten unha mensaxe optimista final, incluso, tal. Esta do Séptimo Selo é unha película que te deixa con super mal corpo, no que todo é tristísimo, no que ti ves que o cabaleiro perdeu completamente a fe noutra vida ou nun Deus misericordioso. De feito,
a súa gran obsesión é o silencio de Deus. Por eso tamén esta cita do Apocalíptica que vos dixen que empezaba a película, que é a de o Cordeiro rompeu o 7º selo e houve un silencio de moito tempo sobre a terra e despois 7 anxos colleron 7 trompetas, bla, bla, bla. Esa idea do silencio sobre a terra despois da abertura ao 7º selo, o silencio de Deus, o Deus o demiurgo inmisericorde e insensible cara ás necesidades humanas que non se dirixe a eles e que non responde aos seus rezos, é un pouco todo o que surca esa película. Non se queda claro se Bergman defende nesa película que non hai Deus ou se defende algo para min moito peor, que é a idea de que hai un Deus pero ao que non lle importa a humanidade, que simplemente ten na morte un emisario descarnado. E a verdade está ben, é unha peli que me gustou, é un auténtico clásico da historia do cine e ademais, se a ves, detectas moitos incluso arquetipos e personaxes que despois son bastante míticos en pelis así máis posteriores e tal, velas aí. Incluso despois podemos comentar, pero a min fíxome gracia que un dos personaxes máis míticos da serie de Roma da HBO, que é unha das miñas series favoritas, creo que está completamente baseado no escudeiro de Max von Sydow nesta película. E, bueno, non sei se a vistes, porque le un cachazo falando dela, e creo que isto é un podcast con 4 persoas. Fala, Paco. Non, fala tú. Eu vina hai moito, pero creo lembrar que a mí non me deixou unha sensación pesimista. Eu sentín esa peli como un gran Memento Mori e Tempus Fugit, son os clichés grandes da morte, no? O Vanitas, pero creo que había moito de aunque non haxa nada máis e aunque Deus non responda, dentro de todas estas penurias hai moita alegría, incluso esa xente que non ten casa, que van de pobo en pobo nunha carreta, teñen aquel momento, non lembro moi ben a escena, pero están como todos sentados no campo, comendo, ela fai como unha reflexión así sobre a vida e que hai momentos dulces e bonitos. Entón, eu esa peli non a sinto como pesimista, sinto como un memento mori, vais a acabar todo isto, entonces temos que saber disfrutar o momento e non estes momentos bons e agradables, non amargalos. Aunque estemos rodeados do máis terrible, pero estamos aquí e hai boas cousas. Eu sentín esa peli así, a verdad. Pero eu veño influenciada moito de estar sempre metida no tema Tempus Fugit, Memento Mori, todo isto. Bergman usa, ademais, imaxes que están presentes na historia da arte, as mortes triunfantes, as danzas macabras, moi da época da peste tamén. Entón, non sei. Eu teño aquel recordo que si é pesimista, pero queda un pouco de... Teño aquí anotado... Sí, porque ela utiliza, o sea, eses personaxes Bergman, os feirantes, os xograres, utilizaos como un recordatorio, incluso como unha posibilidade para el dunha expiación. Pero son como de lámpos de luz no medio dunha película que de por sí, máis alá que estea en branco e negro, para parecer que digo de coña, pero me parece un moi gris de ambiente. A película non é que me parece mala nada polo estilo, pero sí que é unha película que se acolles un día un pouco de baixón, eu creo que te deixa como unha zapatilla. Sí, é verdade, non é unha peli para un día de... Iba a decir, Melody, teño aquí apuntado que nos ibas contar porque a morte xa fora representada facendo movidas en retablos e igrexas como xogando a xadrez. Sí, en Suecia hai unha igrexa, hai un mural dunha igrexa, non me acordo agora de que século é, no que está a morte ou un esquelete, máis ben, xogando xadrez con un cabaleiro. Bergman creo que se inspirou aí. Ten a referencia. O tipo foi a misa e dixo, guau, que guapo, vou facerlle unha peli. Por curiosidade, moi guapa, realmente. Por curiosidade, controlas onde está a iglesia esta? O sea, en Suecia, pero máis especificamente non sei, pero seguro que se a buscas aparece por palabra clave. Ou buscar como experto en asuntos suecos, vou a buscar. Aquí, claro, temos en Fer o suecólogo de confianza deste grupo. Pero claro, que esas imaxes estaban espalladas por toda Europa. En Galicia temos 5 igrexas donde hai este tipo de esqueletes. Eu chamolles esqueletes danzantes ou mortes triunfantes. E unha delas, teño aí aquí ao lado, cerquiña, que é en Arante. En Arante temos un esquelete que está tensando un arco. E xusto enfrente
un cabaleiro que está sostendo unha bolsa de supostamente moedas, non? É de difícil interpretación ese mural, pero pódese facer unha aproximación. Leva a Que- palabra que- xudío. É que a morte sempre sempre ten o arco tensado, nunca sabes cando se vai disparar a flecha. Si das por sentado que mañá vai ser outro día, igual non. Entón, esa flecha sempre está disposta no arco da morte. O dos cartos sale na Catedral de Ourense, creo que era. Hai tamén un tipo que te está sujetando unha bolsa con cartos e uns demos tocándolle os collóns. Ostras. E non solta os cartos. É verdad. A mí tengo que dicir que me parece espectacular que neste podcast que fai referencia a Alien, no título faláramos de El Séptimo Sello antes que Alien. Somos uns eruditos. É que a verdade é que ganamos moito. Eu penso que a xente chega a este podcast dicindo, buah, estes tipos de 30 e pico anos van falar aquí destes rollos de Regreso al Futuro, Alien, Indiana Jones, chegan aquí, El Séptimo Sello, non sei que. Bueno, hai unha idea visual da peli que é unha guapada, que a mí parece un disfraz antoido caralludo, que é que a morte, como leva unha capa moi ancha en plan Batman, cando te leva, faiche así con ela. Pasa o brazo por encima, rollo, ven pa aquí po meu sobaco. Eso me lava realmente por un disfraz de antoido e caralludo, A peli é doada de ver, Fuco, porque quero dicir, este é o típico clásico do cine que dá preguiza. Sí, é doada de ver porque ademais ten unha duración moi razoable, é unha hora e media, hora 90, o sea, un minuto, hora 35 ou algo así, 95, non chega a 100 minutos, ou sea, non é un tostón nin nada polo estilo. Vese perfectamente. Pois eu, a peli que vos traigo, que vin, é O viaxe alucinante de Bill e Ted. Non sei se vos acordades que Keanu Reeves, cando era novo, fixo unha comedia con outro tipo que non me acordo como se chama, busquei no Google, non nos retuven, que era unha parella de colgados que se chama Bill e Ted, que son uns tipos de instituto perdedores, pero no futuro salvaron o mundo. Entón, un tipo do futuro mándalles unha cabina de teléfonos para que viaxen no tempo e aprendan da historia para aprobar un examen. Esa é na primeira película. E na segunda película hai un golpe de estado no futuro para acabar con Bill e Ted e mandan un robot ao pasado para que maten a Bill e Ted e os sustituyan. Entón, cando Bill e Ted morren, isto vai pola metade da película, aparece a morte. E esta morte, claro, retos a xogar unha partida de xadrez. E perde. Entón a morte di, pero fixastes trampa, quero xogar a outra cousa. E xogan ao Twister. E perde. É dicir, pero fixastes trampa. E xogan aos dardos. E perde. E botan facendo esquez de a morte. Ten moi mal perder. Perde a todo. Perde o laser tag. Perde. É moi mala perdedora. Entón dicen, pero a ver, deixanos volver. E xa xogaremos outro día. E fanse colegas da morte e volven para arreglar a película. E acaba sendo o guitarrista do seu grupo de música. Hostia, espectacular. Este destas pelis da época que tiñan pendientes, non a vin nunca. Nunca vi, pero a primeira víchera. Non vin. Eu tampouco, xa apuntei, Pablo. Hiper recomendada, o sea, é unha carallada, moitos puntos do humor son completamente absurdos. Na primeira, claro, como están estudiando toda a historia para ir ao examen, levan o examen acompañados, pois van con Bonaparte, un troglodita, van sumando xente, botan unhas mozas na idade media que viaxan con eles e son as súas mozas no futuro. Si, unha movida. Ou seja, que eles empezaron o movimento Tradwife, non? Un pouco. Hostia, é tan trado. Un pouco así. Fer, que película nos traes? Unha cousiña que quero comentar desta é que é posible que a xente que nos escoite non a coñeza e pensa que é unha peli que non foi moi conocida, pero tuvo moito éxito no seu momento, ata o punto de que hai unha serie de debuxos que se fixo, que se traduciu ao galego. Que é o que iba a dicir eu, a peli non a vin, pero os debuxos sí que os vin. Que eran... A peli tamén está dobrado ao galego, A ver, é que non hai peli dos 90 que se precie con éxito que non teña serie de debuxos animados.
Que Eso é un acórdome must. do catchphrase que era eu son Bill, eu son Ted e xuntos formamos os Cabalos Bravos, que era como un grupo de música, que era un grupo de música que tiñan eles, os Cabalos Tiñan Bravos, que eles. eran... E cando facían así, Sí. sonaba unha guitarra. Sonaba a guitarra, pero non tiñan guitarra, non? Era como que... A guitarra de aire, clásico. Que nunca fixeron a guitarra de aire que tire a primeira pedra. Bueno, pois preguntabasme de Kevin, eu traio-vos unha peli que é unha bella coñecida deste podcast, porque a verdade eu penso que a mencionamos bastante, aínda que nunca faláramos dela en específico, que é Destino Final. Desta película, bueno, esta saga, non? Digamos, saga, tuve que mirar cantas había xa, Destino Final hai 5. Eu pensei que iba a haber máis, Eu pensei que iba a haber máis. De momento, siga habendo máis de lo que Academia na que falo de todas. que bueno. Siga habendo máis de lo que Academia de Policía, de todos xeitos. Que hai 7 de lo que Academia de Policía. Pero Destino Final, vamos a hablar da primeira, é unha peli do ano 2000, protagonizada, unha peli un pouco coral, pero si digamos que o protagonista é Devon Sawa, non? Que é un actor que eu creo que chegou o 2000, fixo esta peli e se autodestruiu, non? É como... El Diablo metió la mano, que non sei se antes ou despois. E tamén está Steve Stiller. Sí, pero el Diablo metió la mano, non sei, non sei se é de antes ou de despois, pero bueno, desta época en calquera caso, foi principios así dos 2000 e desapareceu. A película vai de uns adolescentes que van voar de Nova York a París. E cando están nese voo, o Alex, que é o personaxe de Devon Sawa, empeza a ter como unhas visións, non? Ten unhas visións de que o avión vai estoupar. Entón o tipo empeza a montar un Cristo, que eu tamén o montaba, eu teño unha visión de repente de que me vai estoupar o avión no que vou. Notase moito que é previa a 2001 esta película, É verdade, tío, é verdade. Empeza a montar un Cristo, os colegas cabreanse con el, empezan a pelexar e chegas aos azafatos e din, mira, fora do avión, que está desliando. Entón, bótanos do avión, a ele e os colegas, pero resulta que estas visións que tiña Alex ocorren de verdade, o avión estoupa. Todos os pasaxeiros morren, agás eles que quedaron aí. O tema é que, por unha serie de acontecementos e por unha serie de encontros que teñen, descobren que o feito deles ter evitado a morte estragoulle os plans á morte. Porque esta peli expón a idea de que a morte ten un plan que nos mata nunha orde determinada. E entón que lle joderon o plan e a morte vai por eles a matalos na mesma orde que terían morrido se estiveran no voo. Unha forma moi enrevesada, porque non nos mata a todos dun ataque ao corazón. Non, é verdade, non. Eu outro día encendín a tele e pillei unha peli e dixen eu, que peli será esta? E resulta que a tipa que estaba nese momento en escena morreu por unha concatenación de 5 ou 6 desgracias e dixen, esta é unha Destino Final, que non vin. Seguro. E fun mirar e sí, era Destino Final. Pero é que a máis é destas sagas que evoluciona dunha forma moi rara. Porque na primeira, velo, parece que é o home invisible querendo matar xente, rollo. Hai un camiño de auga, hai un cordel, tropeza, cae e morre afogado. Diste, bueno, aí estuvo o home invisible. Pero é que despois xa dicen, veña, aquí a xente viu a ver morrer a xente de formas completamente estrafalarias. Ala, xa te digo, esta escena foi tan elaborada que dixen, isto é Destino Final das últimas. Non sei por cal iban, pero debía ser a 5, porque era unha concatenación. Xa habían a cougar un pouco ca concatenación, porque xa chega un momento que lle pos sonidiños de debuxos animados e convirtes en comedia, non? De cousas así. Confeso que por culpa de Destino Final 2 teño, para traballar habitualmente conduzo por zonas onde hai 2 tipos de camións, bueno, 3 tipos, camións de pienso, camións de leite, camións de tala de madeira. Ben, pois non son capaz de conducir detrás dun camión con troncos, teño que adiantalo ou desviarme e esperar 10 minutos e volver a coller a carretera. Vivimos en Galicia, son todos así. Dame moi mal rollo desde Destino Final 2.
Eu Tamén- temos aquí, a ver, aquí nunha aldea aquí cerca pasou que estaba todas as casas están ao pé da Nacional, vale? E antes pasaban moitos camións. Sabía unha Ai. señora sentada Creo que fora, coñezo a como historia. están as señoras, tomar a fresca fora. E sentouse aí, e un camión cargado de gran, tomou mala curva, e Ostras. Eu lle levou gran a todo. señora, sí. Pois son moi destino final. Non, destino al final sería o camión esquiva o camión de gran, pero se lle abre a porta, o gran, méteselle na boca e é celíaca. Eso sería a morte de destino final. A mí, Sí. Coste que a mí parece unha saga con encanto, porque ten vou meter un tremendo tan spoiler. enrevesada cada vez máis. Vou meter un tremendo O da spoiler. piscina, pero- vas dicir da piscina? No, Iso pasou na vida real, por certo. Flipoume moitísimo que na última tuveran os santos collóns de meterche que en realidad é unha precuela da primeira e non o sabías. Porque acaban, dices, buah, salváronse, vamos de excursión a París. E ves os da primeira paseando. Eso é como Oi? Eso é como a cousa, non? Que a nova, que pensas que vai ser un remake, que resulta que é unha precuela que acaba co can escapando Sí. aí de... O can escapando. Sí. Non sería o can santo este de Paco, de Foucault. Quinte forte. Ben, creo que despois de falar do can cousa podemos tomar un mini descanso. Benvidos de volta. Hoxe vamos a tomar un tema moi serio porque vamos a falar de o suicidio no cine. Paco, a quen viche matarte nunha película? Vale, antes de falar da película, por que acabas de presentar como se viñéramos por primeiro, o sea, como se acabáramos de empezar o programa, rollo hoxe, imos falar dun tema moi serio aquí a volta de publicidade. Bueno, está ben, non me vou meter co estilo de cada quen de imprimir Estudiou comunicación audiovisual o seu eres. estilo a... Non estudiei comunicación Entón me audiovisual. gracia o pero- de... Vamos a poñernos serios. Paco, a quen biches matarse aí de... A quen biches pechando sesión. Bueno, eu vou falar dunha película na que o suicidio xoga un papel bastante importante, pero non, digamos, como a parte principal da trama, sino como a parte que fai moverse o argumento, digamos, a media película. Vou falar dunha película que se chama Más allá, bueno, en castelán chamase Más allá de los sueños, en inglés chamase What Dreams May Come, que está sacado duns versos de Shakespeare, e que é unha película do ano 98 protagonizada por Robin Williams, en paz descanse, e que, por certo, suicidouse, ahora que falamos de suicidios. De feito, moi raro ver esta película cando se trata o tema do suicidio e tal e cual, pensar no que despois aconteceu co actor. Bueno, e é unha película, se antes dicía que Sétimo Sello non é unha película para coller un día de baixón, Más allá de los sueños non é unha película en absoluto que coller un día no que estedes un pouco tristes, porque é unha película de mortes tráxicas, familias rotas, amores separados e tristeza infinita. De feito, é unha película que se pasa tanto de querer ser triste que a veces chega a ser cómica. Porque Home, sabes cando... Outro caso Precious. que, sabes? Sí, é que é un rollo en plan, vamos a ver. A película empeza con Robin Williams, que é un médico de vacacións en Suiza. Ves como se facía nos anos 90 cando querías que unha película un personaxe parecera máis novo. O mesmo que fan con Ben Stiller en Algo pasa con Mary. Pois o pelo un poquinho máis longo, roupa juvenil e pa diante. Pois así che meten a Bruce Willis nun barco, a Robin Williams nun barco ao principio da película. Camisa hawaiana e pa diante. No, o peor é que leva unhas pintas de pijo de Yale que non pode con elas. Bueno, pois coñece a muller en Suiza, tal, enamóranse, a muller americana tamén, pero está ali de viaxe. Enamoranse, casan, tal e cual, entón a película fai como constantes saltos temporais. Seguinte escena, pasaron 15 anos, teñen 2 fillos, teñen unha casa, son un matrimonio feliz, tal e cual. Pero, un día pasa que os fillos indo po cole ca niñera, teñen un accidente e ala palman os 2 fillos. Total, que o matrimonio queda rotísimo, tal e cual, non sei que, pero eles deciden seguir pa diante. A película aí xa plantexa como unha... como que distingue moitos personaxes dele da muller, porque el aínda ten este rollo que a verdad que Robin Williams facía moi ben, que son eses personaxes fráxiles
pero moi humanos e que sacan forza de fraqueza para continuar para diante. Que é algo, bueno, el sí que daba transmitido ese tipo de papéis bastante Tipo el ben. indomable Will Hunting ou algo así. Sí, algo nese plan, rollo, a vida chegará durísima, pero ti cun sorriso é pa diante, sempre pa diante. Novamente, eso choca moito co propio destino final do actor. É unha cousa que a mí me deixa un poquinho, dame un pouco de escalofríos para cando vexo as súas pelis. E a muller, en cambio, bueno, pasa por unha serie de depresións, digamos que é el quen tira dela para continuar para diante. Ata que un día el está volvendo a casa, a máis o día do seu aniversario, ela dille que non sei que problema ten, entón el vaille facer un recado, e por irlle facer o recado no día do seu aniversario, é testigo dun accidente de tráfico, el baixase, porque é médico, para socorrer a unha víctima, e nese momento chega un camión por detrás e pumba, deu Robin Williams. Robin Williams calma e baixe po ceo. E a muller queda soa na terra. Ben, a película esta, que por certo está baseada nunha novela de Richard Matthews, o autor de Son Lenda tamén, é dicir, o mesmo. De feito, foi unha novela que no seu momento criticaron ya moito, porque o tipo viña de facer en plan solamente terror, e de pronto fixe unha cousa super metafísica, existencial, emotiva, tal, non sei que, e entón, como que foi unha novela bastante incomprendida no momento, pero acabouse facendo esta película. Entón o tipo chega ao ceo e ali a súa muller que é pintora, pois el, o ceo, resulta que ti o podes imaginar, non é exactamente o ceo cristián, sino que é unha especie de ceo como sincretista de todas as religións, é dicir, unha cousa que permite que todas as religións sexan certas, porque Deus é como un demiurgo que está apartado de todo, non se mete no que fagas na outra vida, e ti, o teu paraíso é o que para ti é o paraíso. Nel, no seu caso, chega ao vale en Suiza onde coñeceu a súa muller, só que os efectos especiais da película, por momentos supoño que eran a hostia, de feito creo que levaron un Oscar. Hoxe en día peoraron bastante. O val suizo onde a coñeceu, pero está pintado, é dicir, está con estética pintura, tal, non sei que, ali se atopa co can da familia que morreron uns anos antes, e ali é recibido por Cuba Gooding Jr., ou como se chame, que daquela época estaba super de moda e facía un montón de papeles random en Hollywood. Este foi un deles, o anxo da garda deste señor, que é o que é unha especie de guía del polo inframundo, en plan de, mira, a outra vida é así, asá, tal e cual. Entón, a película nesa parte é bastante lenta, el simplemente vai descubrindo o que hai despois da morte e tal, non sei que, pero a súa muller na terra está cada vez peor, cada vez máis triste, tal, non sei que. Entón chega un momento no que o seu anxo da garda vai onde a Robin Williams e dille, mira, teño unha moi mala noticia, a tua muller suicidouse. E el dixo, como mala noticia? Eso, cara ayuda, la vai estar aquí comigo. Quero dicir, estou aquí no paraíso, la vida comigo e tal. E dille, no. Porque mira, neste máis xalá super, hoxe dirían que woke, non, porque todas as religións son certas, non hai ningún tipo de, o sea, toda a humanidade igualitaria, tal, non sei que, todo o mundo feliz, bla, bla, bla. Son todos negros. Só hai unha transgresión, a transgresión é suicidarte. Hai un rollo hiper judeo-cristián, se te suicidas, podes matar personas, podes violar personas. Ademais, eles explícanche, eles explícanche, non é que vayas ao inferno porque sexa un pecado suicidarse, sino porque o estado mental no que morriches fai que ti non sexas capaz como de dar este salto ao outro plano, entón acabas nun lugar de tortura mental eterna que é o inferno. E el dirá, iso é super injusto, vou a ir buscar. Entón, por algún motivo, decide, ninguén o detén, rollo, bueno, tío tu puto rollo, no inferno vaste volver tolo, non sei que non vais volver, pero por si acaso, vamos a poñer un guía que te vai levar ao inferno. E o guía que vai levar ao inferno, quen é? Max von Sydow. Segunda aparición do vello von Sydow na noite de hoxe, no día de hoxe, que é unha especie de bibliotecario celestial, porque está ali nunha biblioteca chulísima lendo un libro no que para chegar aos estantes vas voando, porque nesca no ceo a peña levita, evidentemente. Entón el dille, bueno, non vai ser fácil, tal, non sei que, pero vou acompañareite, terás oportunidade de falar con ela, de despedirte dela, pero non vas poder salvala, tal. Non vos vou contar ata máis aquí, porque entón xa, desto xa é hora cuarto de película, queda media hora, xa vos contei da bondo. Pero é importante porque senón non entenderíamos que ten que ver a película co suicidio. Entón, é unha visión un pouco curiosa, porque o rollo de suicidio non é unha transgresión, pero digamos que o castigo ven da... O sea, aí tamén un pouco chungo, non? Do rollo de a angustia que te levou a matarte e tamén a angustia que che impide atopar a paz na outra vida.
Entón, O bueno, inferno o é personaxe de ti Robin Williams, mesmo. claro, é exactamente ese rollo. De feito, eso dio máis consido no momento da película, en plan, non é un lugar de tortura física, non vai haber ningún demo con cornos pinchándote cun tenedor, cun chisme destes, pero o maior perigo, é dicir, non vas morrer, ninguén te vai matar no inferno porque xa estás morto, pero podes tolear, e se toleas na eternidade é unha jodienda estar tolo eternamente, quero dicir. A peli ten moito de rollo así do inferno de Dante e tal, de feito, a posta en escena bebe moitísimo de cuadros do Bosco, tamén ti podes distinguir vendo a película cousas que están baseadas no Xardín das Delicias, despois hai moitísimas referencias, claro, como ti te montas o ceo que che dá a gana, hai un montón de referencias á cultura pop, porque claro, tipo enche o ceo con cousas, pois como no ceo a xente levita, el ve a Mary Poppins, por exemplo, por ali, movidas así. Porque tamén o decora con cousas que había na habitación dos seus fillos cando el era, bueno, cando os fillos vivían e tal. Por certo, os fillos tamén teñen a súa propia subtrama do ceo de como pode intentar dar con eles e así. Pero en xeral é unha película moi triste, moi triste. A ver, non quero facer spoiler do final nin nada, evidentemente, non todo vai ser terrible. Pero a premisa fundamental de unha familia que super enamorados os pais, que querían moitos fillos e que van morrendo todos, 3 en accidente e unha suicidada, é como, joder, a ver, tío, sabes? Eu imagino a peña que conocía esta familia cando lle van contando. Acordaste de Robin, de chamase Chris, de Chris, o marido de tal, que lle morreron uns nenos, sí, que pasou? Que o atropellou un camión. E daría 2 semanas, oye, acordaste de Chris, tal, que pasou? Pois a muller suicidouse. E todo así. Eu paranoiaríame moitísimo, o sea, despois de morrer, rollo, isto mola moitísimo, pero claro, como sei que estou nun paraíso de verdad e non son eu tendo ensoñacións en coma ou a miña mente... Esa preocupación pode la ter agora mesmo, Sí. No, pero, a ver, quero dicir, é o feito de, despois de morrer, non sabes se quedas tú solo ou se estás... Se é a túa mente interactuando coa idea dos teus fillos ou eres tú interactuando cos espíritus dos teus fillos. Sí, se o sabes como que se estraga un pouco, non? O feito de que sexa teu... Pero interésame moito, desto que contaches pouco, o que máis me interesa é esta idea, non? Do ceo como unha cousa que sexa o ceo para ti, non? Entón estou me imaginando se o inferno sería... O sea, xa explicaches que non, pero molaría que a idea de que o inferno tamén fora o inferno para ti, non? Entón estou pensando que morremos non los tres ou deste podcast... É que o inferno é inferno para ti tamén. Entendín que era algo psicolóxico, que non sufrías dolor. Sí, é psicolóxico porque é un lugar no que ti te torturas a ti mismo. Pero, por exemplo, o inferno no que está a muller é unha imaxe espellada e devastada da casa que habitaban. Porque o lugar onde foi feliz convertido nun lugar de oscuridade e penumbra, e no que era esta soa. Entón, todo vai un pouco... Te imaginando que morremos aquí os tres do podcast e vamos aí ao inferno e chegamos ali de repente caiers do cinema, non, en grande, e nos aí, non, aí tenemos aí no restaurante vegano, que horror, aí, que pos a tele están botando Prisoners of the Ghostland aí, sabes? Todo. Pides un pulpo e pollencho con cachelos, sabes? Aí o churrasco é de forno. Que fode presidente da... Ai, non. Hai un detalle desta película que tamén, sobre todo, os primeiros compases da súa experiencia na outra vida, que é moito esta idea que tamén pasa, por exemplo, na mesma época, no Sexto Sentido, dos mortos que non saben que están mortos e que, por lo tanto, non poden atopar a paz, que é un pouco tamén o que se supón que lles pasa aos suicidas. E eu, depois de ver a película, quedeme pensando e dixen, a verdad, eu sería un morto moi fiadiño, porque eu se estou morto, e non sei que estou morto, os meus deudos, o único que se teñan que preocupar é hostia, eu onte deixei a noite apagada a Play porque hoxe pola mañá estaba encendida a tele funcionando e alguén botara 10 horas no Witcher 3, sabes? Quer dizer, ese sería o único problema que eu daría, simplemente que eu estaría pola noite viciando videoxogos. Son un morto bastante pacífico. Se non me tiran a consola, se me tiran, pois a consola aparecerá máxicamente o día seguinte no mesmo sitio outra vez. Teño que estar morto porque non hai consola. Mira, roubei esta. Digo... Pois, eu traio-vos unha peli tamén moi deprimente e moi cómica se te as traes. Porque eu vin As Vírgenes Suicidas, de Sofía Coppola. Estupenda comedia. No, pero é que, a ver, é unha peli moi triste porque son unha familia de rapazas nas que a súa familia é tan cristiana e tan cerrada en valores
hiperconservadores son como as flores Mariae, non? Hiperconservadores que non lles deixan sair con mozos, non lles deixan Que vivir un coa grupo de música. Entón vanse suicidando en escaleira de burro, digamos, non? Unha detrás da outra. E a primeira en suicidarse ten un punto tan cómico porque, a ver, ela A ver que tiras, nos vas contar. ela sabíase que xa tuvera varios intentos de suicidio e tal, e ela colle e sube, estaban facendo unha festa na casa, sube á súa habitación que está nun segundo piso ou nun primeiro, salta e queda cravada no cierre da casa que ten este mítico cierre con que parecen lanzas. Eso non foi o que lle pasou ao director da Campana do Inferno? Sí, un pouco así. En Quedou Noia, a lo atravesada. Sale o pai, fai un no, tira o chan, colle o cadáver da súa filla ensangrentado e mentres está chorando e facendo no, saltan os aspersores e empezan a mollalos a todos. E el, no, a factura da auga. No, O traxe de limpar en Simpson, seco. Era con Skinner, non parodiaban este rollo, que era como, no, tal, non sei que, e cada vez aparecía algo peor, e tiraban un periódico, puña algo así como Springfield, a peor escuela pública de América ou algo así, e el, no, había unha parodia así. Sí, sí que me sona moito. E é todo unha representación da idiosincrasia yanqui conservadora continua, porque ves o entierro desta rapaza e ves que como o Día de Santos, non? O Día de Santos aquí, tú vas ao cemiterio e hai un montón de flores. Hai cemiterios moi grandes, cheos de flores, e velas que pode ser hasta bonito. A escena que ves do cemiterio yanqui son que cada... Non exagero, podedes ver a película. Cada tumba ten a súa banderola de Estados Unidos posta na tumba. Pero supose que é militar o cemiterio ou de... Non, é un cemiterio normal e corriente, como aquí cando se ganou a Eurocopa, pero de mortos. A Eurocopa de mortos. E ten unha escena que me parece moi Que tierna. estaba pensando, eso era unha ideaza, película de máis alá da morte, a Eurocopa dos mortos. Hostia, Bueno, evasión o, Aí a Pelé, evasión o Victoria, que os mortos queren volver á vida. Evasión o Victoria o zombies. Evasión Victoria e zombies. Bueno, Pelé xa está para protagonizala, E hai unha escena que me parece super tierna, o cura vai o párroco, porque son cristianos, pero son cristianos de alá, son, non sei se anglicanos ou, bueno, unha variante destas, non? E o párroco vai a consolar a familia, non? O primeiro vai falar co pai de familia, sentase ao lado del, que está vendo a tele, e el quere entrar ya a conversación e el falalle de fútbol. O pai dille, buah, has visto los Lakers que non sei que e non sei cuánto, que buen jugador es este. Enseñando, que é moi galego isto, de que veñan a falarche, a intentar consolarte por unha morte e tú lle saques un tema intrascendente, entendendo que me queres consolar, pero eu vouche preguntar se bicho o último partido. Entonces, non dá falao co vello do tema e vai onde a nai de familia, sentas ao seu lado e dille unha única frase que é que sepas que é registrado la muerte de tu hija como un accidente. Que supón eso? Que como a registras como un accidente, ti podes enterrar a túa filla dentro de Terreno Santo. E, polo tanto, pode ir ao paraíso. Se se registrara no libro de defuntos da parroquia como suicidio, nin a enterrarías aí, nin poderías creer a ollos de Dios, porque Dios leo que está aí escrito, non viu como se suicidaba, leo que está escrito polo cura. É un funcionario máis. Estaba na hora do café. Ese paraíso. É unha peli moi curiosa, porque despois ves os rapaces do pueblo perdidísimos. As mulleres saben todas como funcionan os homes, pero nesa película ningún home sabe que proceso mental ten ninguna das rapazas. E resulta que rebuscan na basura, despois de que morrer esta rapaza, topan o seu diario e empezan a ler movidas e a fantasear coa vida destas mulleres.
e a ter a idea de convidalas ao baile de graduación e a facer un plan para o baile de graduación. E non vos vou contar máis porque é unha historia moi complexa e moi bonita de ver e moi incómoda por momentos e moi tierna por outros e creo que representa moitos aspectos o que se che ven á cabeza cando pensas nun conservador yanqui que vive nesas barriadas de casas superbonitas e todas iguales e monótonas. A Non mí sei se se dis viste esta conservador película vos. yanqui, imagínome un tipo cun pelo imposible dicindo que vai matar a xente na Quinta Avenida e que vai agarrar a xente pola cola, basicamente. Pero, bueno, Tamén, non hai cliché máis yankee que o co do baile de fin de curso, non? O sea, Claro. peli Sí, de sí. adolescentes co baile, eso... Co ponche, bebendo Ademais, ponche. esta peli para a ver, demostrar que os homes... volvemos a falar de Algo pasa con Mary, Sí. o bailes interruptus máis divertido da Sí. historia. Tamén che digo, esta peli para demostrar que os homes son gilipollas fai un recurso que é moi youtuber, pero daqueles non había YouTube cando Sofía Coppola fixo esta peli, que son uns segundos como se estuveran entrevistando a chavales da zona, pero velos falando a cámara rompendo a cuarta parede, non? E dice, hai un que di, ¿quieres saber lo que pasó? Huéleme los dedos. E fai así a cámara. Hostia, A ver, efectivamente, a mellor forma de mostrar que os homes somos gilipollas é deixarnos un micro, quero dicir, eso é... bueno, sí, eso é nos así. xa vamos pola terceira temporada de quitarlle as dudas a xente. Gilipollas, o De feito, podcast. hai outra, nun momento dado poñen a tele e hai un Cambiemos reportaxe. o nome a Gilipodcast, por favor. Hai un reportaxe dun canal sensacionalista que entrevista a diferentes rapazas suicidas que sobreviviron ao seu suicidio. E sale unha dicindo, yo me preparé un zumo con matarratas, pero fui un segundo al lavabo y se lo bebió mi abuela. Era mi abuela favorita, me quería mucho, pero le encantaba el zumo de naranja. Que feo dicir mi abuela favorita, ¿no? Así en alto. No, que matar a tu abuela con matarratas non é nada feo. Bueno, coño, pero eso non o fixo a propósito. Comentarios, sí. Ahora con unas galletas, hice unas galletas con matarratas. Ay, A mi abuela le encantaba el chocolate. Bueno, creo que despois No, que me pareceu un pouco decepcionante desa peli para estar dirixida por Sofía Coppola é que como que fai máis hincapé no perdido que están os rapaces na adolescencia e descubrindo outro sexo, que diste, pues, o enfoque teria que ser un pouco do revés, non? Elas... Eu creo ¿No? que Sofía Coppola o que lle pasaba é que sei. viña de joder El Padrino 3. Había moitos homes enfadados con ela e dixo, pois agora os jodéis con esta película. Perdón. Pois agora vou facer unha precuela de Star Wars, dixo George Lucas. Che, a la cola. Bueno, Fer, tú que viche? Bueno, pois eu continuo dentro da familia Coppola. O que pasa é que doutro membro desta vez que é Nicolás Kim Coppola, máis coñecido como Nicolas Cage. Paco, acabas de facer un spoiler. Sí, do spoiler do comentario, non esperaba que acabara de... No, pensei que estaba dicindo de broma. É unha peli de Nicolas Cage. Sí. Vou falar de Living Las Vegas, que tengo que dicir, hai certa confusión co título desta película porque non é living de vivindo, é living de marchar. Sí. É living de leaving. É de leaving. É de... Claro, é que é a mítica cousa que probablemente un angloparlante saiba distinguilo. Sí, claro. É como os abertos e os pechados, sabes? É unha cousa por falantes do idioma. Exactamente. Pois eso, de Living Las Vegas, que de feito non sei se en Latinoamérica ou en España, pero hai título español que é Adiós a Las Vegas ou algo así. A película trata de dun home. Non será como non é Viva Las Vegas? Non, esa outra. Porque no, pero non hai a referencia na canción de Como Nicolas Cage É Living Las Vegas. Living Las Vegas. Vale, non dixen nada. A culpa que chamemos Living Las Vegas é desa canción. Sí. No, a canción esta canción que é referenciada nesa canción de Amaral, o que pasa que vista a peli non entendo moi ben o que quería dicir Amaral, sinceramente.
Nicolas Cage dá bastante noxo nesta peli. Home, claro, pero di, como Nicolas Cage vive Las Vegas, non tengo planes máis allá desta cena. Sí, sí. Esa é a idea. Sí, é verdade que de feito Menudo spoiler, non fixo Amaral. di esa frase un pouco case literal. Bueno, porque sí, porque esta peli tamén trata o tema do suicidio, efectivamente. Esta peli vai de Nicolas Cage, o personaxe de Nicolas Cage, que é un home pois que se torceu a vida por mor do alcoholismo, por mor dunha adicción ao alcohol. Ele era un productor de cine en Los Ángeles, casado e cun fillo, pero bueno, a súa adicción ao alcohol levoulle a perder o emprego, perder a súa familia, perder os seus amigos, el completamente incapaz de... el cae nunha depresión por mor disto, incapaz de deixar o alcohol porque é a única cousa, porque a pesar de que é o que lle quitou todo, é a única cousa que lle fai sentir ben, decide que vai poñer fin á súa vida, vende todas as súas propiedades, incluída desfaise de todo o que ten, en marcha a Las Vegas a beber hasta a morte. O seu plan é beber ata morrer. Esta película do ano 1995 é coñecida porque nesta peli, que isto hai xente que non o sabe, pero por esta peli Nicolas Cage levou o Óscar ao mellor actor, que moita xente non sabe que Nicolas Cage ten un Óscar ao mellor actor. Eu sabía este dato antes de ver a película e dixen, joder, que interesante unha peli que Hollywood dixera, vamos a dar un Óscar a Nicolas Cage, non? Sabendo a forma tan peculiar de actuar que ten Nicolas Cage, e dixen eu, como estará Nicolas Cage nesta película, non? Estará máis contido, fará algún tipo de cousa que non lle vira a facer? Que va? É Nicolas Cage. É Nicolas Cage o 11. Nicolas Cage nesta película. Nicolas Cage a tope. A ver, volvamos a Community, esa gran serie que ten o capítulo do seminario de Nicolas Cage, bo ou malo. E como di Abed, Nicolas Cage é o gran misterio da cultura pop. Efectivamente. Gústame moito isto, joder, de renova o meu respeto pola Academia de Hollywood de darlle un Óscar a Nicolas Cage cando está facendo o Nicolas Cage, non? Como de apreciar ese estilo, non? Dixen, hostia, vale. Cales eran os outros candidatos? Boa pregunta. Cales eran os outros candidatos? A verdade é que non o mirei. Pero isto, pero de todas formas direi que sí que me gusta a interpretación de Nicolas Cage. Sí que porque fai moi ben de adicto. Podemos levantar suspicacias, se cadra, con esta afirmación, pero certo que fai moi ben de adicto. Sobre todo, hai certos momentos, nos poucos momentos nos que non está bebendo, vemos como pasa mal, como ten sensación de frío, como este rollo de síndrome de abstinencia que teñen os alcohólicos. Queredes saber a quen lle quitou o Óscar Nicolas Cage aquel ano? A ver, Pois os outros candidatos eran Richard Dreyfuss, Anthony Hopkins, Sean Penn e Massimo Troisi, que Massimo Troisi non sei quen é. Joder, a ver, había competencia, Había competencia. Sí. Gústame, eu compararía esta actuación de Nicolas Cage coa de Jim Carrey en El show de Truman, no sentido de que hai certo quórum con que El show de Truman é a película onde Jim Carrey mellor está. Película dramática, quero dicir. Despois de Sonic. Sonic é un drama, pero non é unha peli dramática. Sin embargo, en El show de Truman, Jim Carrey fai un papel serio sen deixar de ser Jim Carrey. É dicir, sigue facendo as payasadas míticas de Jim Carrey. E aquí Nicolas Cage igual, non? Sigue cos seus e as súas movidas de histrión, non? Fíxome moita gracia en El insoportable preso de una... Un talento descomunal. Olvídate de mí. Descomunal, que na que fai de sí mismo, que hai unha escena de mafiosos na que están vendo Living Las Vegas e están, joder, que Óscar, que capacidade actoral, fíjate ahora. E fan varias coñas con o Óscar de Nicolas Cage en Living Las Vegas, o cal me parece moi autorreferencial, bonito e aplaudible.
pero continuemos. Onde ven a parte do suicidio? A parte do suicidio é esa que marcha a Las Vegas con idea de beber ata a morte, de autodestruirse bebendo, porque primeiro porque non pode deixar de beber e segundo porque é o único que lle fai sentirse ben. A ver, que iso pode ser unha película de suicidio ou unha película dos meus anos universitarios, pero, bueno. Tamén che digo que é un plan de mierda. No medio namoraba dunha prostituta, Sí, ¿no? sí. O chegar a Las Vegas, el coñece a unha prostituta e teñen unha relación moi extraña, a verdade, na que non acabei de entrar. Teño que dicir que a película non me gustou demasiado. A actuación de Nicolas Cage sí que ten interese, pero que a película é unha peliculiña moi pequena. Este home marcha a Las Vegas e ali repara no que está facendo esta prostituta. Eu non sei se por unha sensación de lástima, de coidados, comenzan unha especie de relación a priori platónica que despois avanza máis. Pero claro, non acabo de empatizar, porque ela namora moitísimo del. Ela hai moitas partes que a trata fatal porque vai como unha prea que non se gambe a metade das veces. E trata a mal, e a tipa está todo o rato como coidando del, e nunca ves, rara vez ves amor xenuino dela a ela. Ela é como que acepta que non vai deixar de... É como que el xa lle di de primeiras de podemos facer cousas xuntos se queres, pero non me pidas que deixe de beber. Sin embargo, el logo sí que... Entón, ela acepta eso, pero a el custa máis aceptar que siga sendo prostituta. Entón é como unha relación moi asimétrica, un pouco incómoda ás veces. Non sei, esta peli ten certa búsqueda da bohemia, eu creo, eu non a topo, a verdade. Cústame un pouco... A min As Vegas parece un sitio no que polo que che deben cobrar por cada cacharro, o plan de ir a emborracharte para morrer aló perde augas, quero dicir... Bueno, pero o tipo vendeu O todo seu plan pequeno, era beber nunha semana e morrer. Pero, a ver, pero igual, é que, claro, isto pasou a min tamén. Igual estades pensando en hotel luxoso de Las Vegas e que o tipo vai xobar. O tipo pilla a habitación de motel máis cutre que hai e vai ao Gadis por botellas. Ai, vale, bueno, entonces sí, é un bon plan. Fai botellón na habitación, quero decir que... O sea, morre luxosamente en tanto que está no sitio. O tipo ten calculado, di que teño cartos para estar 4 meses a full de tajarme. El sospeita que eses 4 meses lle van chegar para morrer de alcoholizado, non? Non sei, ás veces é un pouco difícil de ver... Non sei se me gustou moito, pero bueno, gustoume vela, ten ese interese da interpretación de Nicolas Cage. E despois un par de cousiñas que quería comentar dela, que hai que ter coidado, eu penso, cando fas unha peli queres incidir en algo, en este caso o tema do alcoholismo, non podes incidir tanto que se acabe convertindo nunha parodia. Tens que ter coidado que incidir moito en algo non se convirta en running gag, non? O tipo, vale, que está todo o día bebendo, todo o día que tal, entón, vale, pois o tipo amósancho, levántase pola mañá, primeiro que fai, levántase tiritando porque leva toda a noite dormindo, non bebeu mentres dormía, e xa vai a nevera e xa colle a botella de vodka, lle pega un grolo, non sei que, está na ducha, está con unha botella na ducha, bebendo, non sei que, te ben, pero joder, xa cando están aí, ves que a rapaza, a prostituta, se lanza á piscina e debaixo da auga, que está a cámara, está el debaixo da auga bebendo unha birra, diste, bueno, a ver, unha cousa, a ver, vamos a ver. Esto ya... A ver, Fer... Eu aí neses momentos eu pensaba que o tipo está xa desesperado, en plan de, a ver, non me dá o matado, eu dixen que quero morrer bebendo, por se morro dunha vez. E non. Joder, Se queres saber se é cómico ou non, hai que cambiar o alcohol por chetos ou por doritos. Si é gracioso que o tipo estea comendo doritos na ducha, entón é cómico, quero dicir. Acabasme de acordar. Que non se pode ver unha birra baixo da auga, pero como vai ser eso, tío? Pues probámoslo este bravo. Pode, empezar a beber, faz vacío, sumérxeste e xa está.
Non sei. Probámoslo este verao. Eso, pero quero decir, Te borracho, falta calle, alcohólico te falta vale, calle. pero Aquaman. O sea, que eso no, o sea, poder Acabasme de Aquaman non recordar, porque non bebe auga, vodka man. acabasme Sin de vaya esta recordar, piscina fora de vodka. acabasme de recordar fer unha peli de Nicolas Cage dirigida por Martin Scorsese que se chama Al Límite, no que Nicolas Cage é un ambulanciero Hostia. que vai recollendo os casos máis chungos por Nova York e levándoos ao hospital. E tamén está o pobre tagadísimo, pero claro, é o único que dá feito ben o traballo de ambulanciero. E a peli é, Mira, ahora que Nicolas comentas, Cage fai moitas referencias a facer a vez dúas cousas que non se poden misturar. É como na peli de 60 segundos cando lle preguntan a Angelina Jolie: a ti que te excita máis, facelo amor ou roubar coches? E el di: facelo amor mentras roubo coches. pero gústame que o pensa. e se queda mirando Que como diatriba. chiscan outros antes de roubarlle o coche. En plan, pois vou esperar unha hora. Teño o tempo xusto para roubar unha pila de coches para que non maten a meu irmão. Pero vou ver como triscan estes. Tedes unha hora para acabar de foder. Por certo, nesta peli, xa que o mencionades, hai un montón de conducción, xa non borracho, conducción cunha man no volante e a outra na botella, directamente, porque claro, eso vo de Estados Unidos, que son automáticos os coches, entón non tens que cambiar de marcha, podes ir conducindo, pegándolle aí un Estás pouco... seguro de que non pensaba que era palanca? Aí dándolle vodka. Non se mete cuarta, non sei por qué. En definitiva, é unha peli cortiña, unha peli moi pequena, moi pouco ambiciosa, sorprendeu-me. É que é unha peli moi pequeniña, é unha peli moi, non sei, un pouco proxecto estudiantil, un pouco, ten un pouco ese rollo. Unha montaxe super rara, porque cambia como distintos estilos de montaxe, hai como cortes de escena moi abruptos, de música incluído, non? De música que cortan nun momento extraño, de repente pasa unha escena sen música. E despois hai un recurso moi raro que a prostituta actúa un pouco de narradora, non? Pero no sentido no que ela está como falando cun terapeuta, como en pasado, despois de ter esta relación con este home. Ela está contando como a súa historia, pero de repente para e non se sabe máis do... O sea, non volve a facer iso como que está moi a final da peli, non? O sea, é como un recurso pero que non se sostén ao longo da película, non sei, é un pouquiño rara, a verdade, a mí non me entusiasmou, pero bueno, ten ese interese de ver a Nicolas Cage facendo de Nicolas Cage alcohólico. Pero di tú que cousa depresiva nos trouxeche? Eu teria que haber visto Million Dollar Baby, non, pero non tiña corpo, pero non pasa nada, porque me acabo de acordar de outra película, Tampouco tiña ela. de John Cusack, pero non me sai o título, pero vos que estades así máis... Pero vamos a máis chamar seguros. Million Dollar Baby. Biche Million Dollar Baby A de co John argumento Cusack. de outra. Estaría de Contanos. John Cusack. Entonces, ao principio, John Cusack está acusado de asasinar a unha compañeira de traballo coa que supostamente puido ter algo de relación ou tal, non? Entonces está no corredor da morte. Ah, xa sei de cal me falas. Claro, ahora La vida- quero facer la vida spoiler do secreta- final, pero sinto moito, vou volo facer. La vida secreta de David Gale pode ser a que me estés... Non o contando. sei. Sei que hai unha grabación Sí, que está onde fragmentada. sí, hai unha grabación e ela morre, supostamente, coas mans atadas detrás e asfixiada cunha bolsa de plástico e acusan a él. Bueno, pois ao final sí, conto, e non? Sí, no, pero conta por... A ver, a peli chamase La vida secreta de David Gale. Hola a todos, son Fer desde a sala de montaxe. Nada, que aquí nos liamos un pouco, que a peli nin se chama así, nin é de John Cusack. A peli chamase A vida de David Gale, sen secreta, e o protagonista é Kevin Spacey. Pero todo o demais que dicimos está ben. Ala, continúa aí, Paco. E é dun activista americano É verdade, que está na contra da pena de morte. da pena de morte. Entón, ten unha serie de situacións, ele é profesor universitario, predica isto e acúsano de acoso sexual ou algo así e despídeno, como cancélano, digamos, E ves, non? non me acordaba do... Cancélano. Entón,
Despois de que o cancelen, como que pasan varias cousas. Volve a haber outra acusación de outra alumna. Sale unha cinta na que se ve claramente como el lle coloca unha bolsa na cabeza, a ata e tal. E esa alumna aparece morta. Entón o tipo busca ao mellor abogado posible que sempre defende, dice, tú, que eres o tío máis recto de Estados Unidos, o mellor abogado, e sei que estás a favor da vida, é super cristiano e tal, quero que me defendas, porque eu son inocente. El, a ver, hai un vídeo no que tal, dice, no, eu son inocente, Eu quero son que me inocente, defendas. sí. E a peli xoga todo o tempo con isto, tú non o sabes, pero o xiro final é era inocente, estaba todo preparado. En canto lle aplican a pena de morte, salen unha serie de probas que non se coñecían, como que a cinta estaba fragmentada. Entón, ves como efectivamente lle coloca unha bolsa na cabeza ata, pero despois a cinta sigue grabando, ele acércase, quítalle tal, desátese, que tal, estás bien, vale, vamos a recoller, eu marcho, ves que se marcha, e a tipa volve a colocarse a bolsa e se suicida. Tragando ves a que- chave das esposas, que é Exacto, un detalle aí que me deixou impactada. E é como un exacto. doble suicidio, non? E Porque además, ela si suicídase, pero el tamén xógase a vida para demostrar que descúbrese que o anterior caso de abuso sexual que derivou en que o despediran tamén era mentira. Era parte deste plan. E había, de repente, descubren que hai unha serie de cartas nas que esta persona que a acusou de acuso sexual para crear toda esta tapadera se intercambiaban cartas, ele estando preso, en plan, si estou preso, tal, todo vai segundo planeado, isto vai a ser como nós dixemos, temos a razón, e vamos a demostrar que a pena de morte en Estados Unidos é excesiva e está mal. E tedes que verla. La vida secreta de David Gale. Perdón por estropearche a explicación. No, fixáchelo moito mellor, que eu non me acordaba de toda a película. Pero acordeime de que, efectivamente, falando de suicidio, é casi un doble suicidio. É un doble Só suicidio. por demostrar eso, Porque ele entrégase á morte. O sea, el suicida. efectivamente. Efectos Esa, prácticos. a que se suicida non está interpretada pola irmá de John Cusack, porque nas pelis de John Non Cusack sei, sempre ten non me que salir acordo. alguén da familia. Ai, sí, é como a mãe lle di, mamá, vou facer unha peli. Bueno, pero leva a tu irmá. No, eu creo que ela por aí salía. Non sei É se... como Paco León. Sí, é o Paco León dos Estados Unidos. No, pero está moi ben feita a peli. Está moi... Mantén moi ben a tensión, ten este rollo de peli de abogados yankee, ben feita, non sabes por onde vai ir. Bueno, ahora xa o sabedes por onde vai ir, pero ainda sabendo, disfrútase. E ben, creo que hasta aquí podemos falar de suicidio no cine. Temos cousas que se nos quedou no tinteiro, verdad? Que non vamos a falar, pero... Vamos mencionala, se queres. Sí, no Club dos Poetas Muertos tamén había un suicidio. Un pouco Vellos. spoiler isto, pero eu creo que se nos perdoa sendo unha peli tan famosa e tan antiga, non? A min Bueno, pode ser spoiler en tanto que a xente acórdase máis do tema de subirse ás mesas que desencadenou o que despediran ao profesor. A min eu direi desta eu estou bastante en contra del Club de los Poetas Muertos. Non me gusta esa peli, paréceme que leva, non sei, parece mítica peli de adolescente flipado. Non me gusta nada, non concordo ca mensaxe simplista de hai que pensar, pareceme un pouco unha mensaxe moi de sae da zona de confort, moi de que relaciona moito con autoaxuda e cousas así, e non con e ainda por riba estrágame moito a peli ese suicidio, direi, porque me parece unha claro, non quero facer aquí un super spoiler, pero diremos que o suicidio ocorre por unhas razóns que non xustifican un suicidio nin de coña. E a min pareceme
moi difícil empatizar con iso. A mí dame un pouco a impresión de mala escritura de guión. Dame un pouco a impresión de aquí faltanos drama. Vamos a poñer que alguén se mate. Tamén che digo que aí daríanos para falar que xustifica ou non un suicidio, porque os hai que son random completamente, non hai nos que son traumáticos polo feito de que non atopas unha explicación a esa morte. Estou de acordo, pero estou de acordo. O que pasa é que tal e como enfoca a peli, Sí. dache a entender de forma bastante unívoca que porque pasou isto voume suicidar. Porque meu pai quere que sea abogado. O sea, non é o mesmo que na vida real alguén que ti vexas feliz todos os días pois non se poida suicidar porque a saber o que lle pasaba a él por dentro, non? Eso efectivamente pode pasar, pero nunha peli na que che amosan a intrahistoria e che fan esta causa-efecto, o me custa un pouco, non? Poñerse no pelexo aí, non? A ver, a min o de nos vamos a unha cueva a ler poesía, xa che digo eu que é das cousas máis flipadas de adolescentes que vin nunha película, porque se me dixeran vamos a unha cueva a xogar a Dungeons and Dragons ou vamos a unha cueva a facer o que fai Torrente mentres vigila os casos, diríache, bueno, vale, pero a ler a Lope e a Espronceda a unha cueva. Porque ademais leían a Walt Whitman e cousas así que é como se a tua idea de liberdade é ler poetas clásicos, chico, revísate. Bueno, un respeto por esa película que deu lugar a un dos mellores capítulos de Community, que é o do profesor de asignatura de vivan a vida, tal, disfruten, deítense na erva, falen cunha rapaza. E que lle dicía a Jeff, non estás vivindo suficientemente a vida. Vou te suspender. Ademais que eu dubido bastante que os adolescentes lles haxa que convencer para que vivan a vida. O adolescente, o sea, que aí contrapoñen estudiar o temario con vivir a vida e o profesor convencendo os estudiantes de que hai que vivir a vida. E o estudiante, o que tens que convencer é de que estudie, carallo. Vivir a vida, eso venlle de serie. Mira, se foran a esa cueva a fumar porros, vale, comprocho. Pero iban al poeta. Pero van á cueva a ler a Lope e a Espronceda, hombre. Que che vai caer no examen, sabes? Non sei. Eu supoño que non engarza cos meus valores. Tamén temos apuntado Que bello es vivir, non sei se vistedes Que bello es vivir. Pois a verdade é que non é unha peli moi mítica, coñezo a premisa, é a mítica peli de Nadal en Estados Unidos, non? Sí, eu tampouco. Total, xa ven aí Nadal, van a poñer nalgún momento. Telma Luís. Telma Luís, sí que... Sí, Telma Luís, sí. É verdade. Hostia, que falar do suicidio de Telma Luís é un spoiler nivel macro, pero tamén ten moitos anos. A ver, xa sale hasta no Simpson, referenciado. É verdade, hostia, moi guapo o capítulo do Simpson de Telma e Luís. Por Tiene certo, que apuntado ha nacido unha estrella, pero non a vi. Tamén Que na un pouco. Eso sí que é spoiler. Eso sí. Eu non a vin, pero sei que ao final hai un suicidio. Constantine. Quería falaros antes disto quería volver un momentiño a Que bello es vivir, porque estas que estamos comentando que dixemos, joder, que se explicamos cal é o suicidio é spoiler, Que bello es vivir, porén é a premisa. O sea, a peli empeza co tipo suicidándose, co tipo que se intenta suicidar, non? De tirándose por unha ponte e lle ven un anxo a dicirlle, onde vas? Animal, suicídate ben. Non viches a peli de Foucault, vas ir aí ao inferno este que tú leas. Traeche unha forca, suicídate ben, que é eso de tirarte ao río. Algo máis clásico, unha pistola. Aparece o anxo e lle di, non hai huevos. De bomba, de bomba. O anxo de non hai huevos. Tamén temos apuntado Constantine, que moi boa película, para o meu parecer. Non me acorda o suicidio de Constantine, a min. Constantine, joder, a premisa investiga o suicidio da xemelga da rapaza que lle axudaba. E a premisa de Constantine é que el mismo se suicidou, por eso o demo ten a súa alma para reclamar, porque el nun momento dado peta, se suicida, ve o inferno e dice, bueno, mellor non,
e sigue cazando demonios pensando que a base de cazar demonios en algún momento lle perdonarán haberse intentado suicidar. E o demonio lle di... Sigue fumando como un carreteiro a pesar de xa salvarse a primeira vez. Pero el Sí, dice, de eu feito, sigo sí. fumando. Sí, pero claro, eso que iba a decir eu, o problema que É teño un con pouco Nicolas Constantine, Cage. o problema que teño con Constantine é que a escena absurda do demo que lle quita o cancro, camán, así que lo quita a puñados, é como que a min xa me eclipsa o resto da peli, non? No, vos non escoitades falar de Pachita, a que facía cirurxías psíquicas. Hostia, non sei de que é eso. Non, eso non o sei. Pero Pachita o que fai- era unha chavana de non sei que país de Latinoamérica que facía cirurxías psíquicas. Houve un momento nos 90 no que se eras curandeiro e sanador, isto das cirurxías psíquicas estivo bastante de moda, e sobre todo a imitación de Pachita. Entón sacábache cancros, o apéndice, e tal, facíacho en vivo, ti non che doía nada, e la As facía, hemorroides. sacábacho, ensinábacho, e moita xente polo visto curouse gracias a Pachita. Ai, moi ben. Jacobo Greenberg, que era científico, non sei se era neurocientífico ou que, foi a estudiala e sacou moitos libros sobre ela. De como fui Jacobo estafado. Greenberg Volumen 1. desapareceu misteriosamente e dice que foi porque o goberno veu buscalo unha vez para que traballara nun proxecto secreto e levárono porque el descubriu algo do... non sei, rompeu a Matrix, e entonces o goberno de Estados Unidos foi a por el. A realidade Viñeron os mortos do CSI esos. A realidade é, creo eu, pero non se sabe, que a muller matou, non enterrou na horta, foise co amante e dixo que o viñera a buscar o goberno. Pero non se sabe máis. Sigue desaparecido ata agora. Volvendo o demo Quitacho Cancro. Faime gracia que acaba enfocando a Constantine comendo chicle. En plan, bueno. Deixar de fumar. Bueno. E non sei se tiña algo máis anotado. Espera aí. E o sacrificio suicida como un tropo do cine. Que o temos en moitas pelis como Armageddon, o temos en Predator, o tío aquel que se abra a camisa en plan, ven aquí, bicho extraterrestre, que che vou a dar. Ui, matácheme. Independence Day. Que vai o tipo no avión, porque el se acorda de cando viñeron os aliens e lle meteran a sonda polo cu. Entón el métese co avión polo cu da nave como vinganza, non? Como vinganza. A que peliculón Independence Day, Icónico, de meterse polo cu da nave. É de Michael Bay, Independence Day. De quen é? Sí, creo que sí, hai moitas explosións. Son super defensor de Michael Bay. A mí, como me jode que fixera Transformers, porque Transformers son unha puta mierda todas. Transformers son, a primeira película son dúas latas chocando. Colles as latas, fardes así durante hora e media e é a película. Sí. Pero ten unha carreira toda anterior a Transformers que a min flipa, tío, de verdad. Eu penso que está... En Independence Day é na escena na que hai unha explosión da Virgen e un can se salva dando un chimpo. Non me acorda, tío. Entre dous edificios. Creo que sí. Creo que tens que buscalo para poñelo como final desta apéndice. Pero hai un momento no que cae a enerxía e ves un can escapando, dá un chimpo. Pero estou mirando que estamos enganados, non é Michael Bay, é de Roland Emmerich. Independence Day. Pois creo que con esta cagada podemos pasar ao seguinte descanso. Benvidos de volta, ahora metémonos nun tema moi galego que é as ánimas no cine, porque vamos a facer unha pregunta moi directa. Melody, que carallo é unha ánima? Pois a alma, o espírito, o corpo, digamos, corpo enerxético. O sea, o corpo físico e despois está a outra parte enerxética. A cousa que che sale pola boca cando morres. Exacto. Pois temos o ectoplasma dos cazafantas. Exacto. Temos unha selección de películas sobre ánimas e vai empezar Paco falándonos dunha moi galega sobre ánimas. Paco, dinos.
unha moi galega sobre ánimas. Dixe aquí que consulta a miña chuleta. Sí, vou falarvos do O corpo aberto. O corpo aberto é unha película, debe de ter agora, como vedes, esta película preparina moito. Vina en cines, debe ter agora un par de anos, porque sóname que a vin non fai demasiado tempo, pero tampouco demasiado pouco. É do 22, efectivamente, un par de anos. Dirixida por Ángeles Huerta e protagonizada por Tamar Novas, do cal xa temos falado largo e tendido neste podcast, por exemplo, por a película Salta e con algunha outra. O corpo aberto está baseado nun relato de Xosé Luís Méndez Ferrín, que está incluído dentro do seu libro de relatos arraianos, todos relatos ambientados na fronteira, na raia entre Ourense e Portugal, por eso leva ese nome, e digamos ligado a personaxes e arquetipos dese mundo un pouco, perdón, transfronteirizo e mestizo entre o sur de Galicia e o norte de Portugal. De feito, tanto neste relato como na película hai bastante importancia dun personaxe portugués destes que se dedican ao contrabando e tal entre ambos países. Ten un toque un poquinho western, incluso en algúns momentos. Xa sei que son un puto pesado e que todo o que me gusta sempre digo a mítica cuñadada de que no fondo esta película é un western, vale. Como Non o Star vou dicir Wars. do corpo aberto, pero hai un pouquiño de toque western nesta película tamén. O corpo aberto fai referencia a un aspecto da mitoloxía, digamos, da antropoloxía cultural galega, que é a idea esa do corpo aberto de ánimas, é unha especie de forma de posesión, digamos. Pero creo lembrar que nin siquiera é obligatorio que a persoa que te posúe estea morta. O sea, que nin siquiera ten por que ser unha ánima dun defunto, non? Sino que pode ser incluso outra persoa. Supónse que nun momento no que o corpo receptor está nun estado de debilidade ou algo así. Basicamente unha película que toca un poquinho a idea non tanto da reencarnación como da transmigración de almas, do salto de almas dun corpo a outro, e a través dunha serie bueno, o protagonista é un mestre rural que chega a dar clases nunha pequena aldea, iso da raia ourensá, nun punto indeterminado de comezos do século XX, finais do século XIX, De chega enchufado, a do seu tío. algo así como unha vila, unha aldea que se chama algo así como Lobos en Deus ou Lobos an Deus ou algo así, que de feito é o título do relato. O relato non se chama O corpo aberto, inda que a idea central do relato sí que é a do corpo aberto. Entón, unha película non é exactamente de terror, é, digamos, de fantasía oscura, por dicirlo de alguma maneira, así tenebrosa e tal. O sea, non é unha película de sustos, é unha película de ambientación e así, en plan tirando a creepy. Está E a na min liña, gústame, está sí, na liña un pouco de Sleepy Hollow, non? Deste estilo pensei que iba a dicir que de estaba na medo línea de endemoniado. Dagón ou algo así, e xa me iba a poñer aquí a tirar No, cousas no, contra a pantalla. non, Vale. Sí, un pouquiño nese rollo, pero incluso sin esa rollo amenazante que tiña Sleepy Hollow do xinete sin cabeza. A min gústame porque poucas veces no cine vemos cousas tan ligadas á antropoloxía e ás crenzas populares galegas como nesta película. Despois, porque máis alá da propia historia, eu creo que formalmente é unha película bastante ben feita. Como lle suele pasar un pouquiño ao noso cine de vez en cando, peca un pouco sobre todo cando se adaptan relatos a películas longas, eso non son unha cousa de cine galego, é simplemente unha cousa que adoita pasar con ese tipo de proxectos, porque é un relato curto, sin embargo, unha película de duración máis ou menos estándar, e que moitas veces o contido pérdese no continente, a historia pérdese na forma, e hai algún momento que a película dá así bandazos, non entendes moi ben para onde quere ir, e dis, bueno, si, a fotografía está moi chula, a ambientación mola, pero aquí neste tramo exacto non está pasando nada tampouco. Que é algo que tende a pasar tamén en algunhas outras películas que non vou nomear feitas en Galicia. É que o relato original, ademais, eran as cartas deste funcionario ao seu tío de Madrid. Sí, exactamente, é un relato epistolar. No caso da película, evidentemente non o é, tampouco, aínda que a película está contada desde o seu punto de vista, tampouco el é nada que se pareza a un narrador omnisciente, simplemente é un espectador máis, como a quen di. Pero bueno, a película está bastante ben, a min gustoume,
e non ten demasiada queixa, non tivo tampouco demasiado éxito, tampouco sei ata que punto a promoción foi moi intensa. É a típica película que eu vino nos cines Compostela aquí en Santiago, a típica película que tampouco vas ver a un centro comercial, sabes, que vai a unhas salas moi determinadas e tal, supoño que iso lle pesou, pero eu creo que paga a pena. Non sei se está nalgunha plataforma de streaming a día de hoxe ou algo que se poida conseguir, pero non está. Pero bueno, paga a pena. E tampouco sei se a versión máis fácil de conseguir será en galego ou acaso se será doblada ao castelán. Eso sí que xa tampouco sei. Pero Claro. bueno, o reparto reloce bastante, porque aparte de Tamar Novas está María Vázquez, que case simultaneamente fixo Matria o ano seguinte ou así. Está Fede Pérez, que, bueno, aparte cuñados, tal, tamén é un rostro xa moi habitual da pequena e da gran pantalla en Galicia. E a min, en xeral, é unha película que me gustou. Estou mirando aquí en Film Affinity que non ten unha nota relativamente baixa, un 4,9, pero que tamén é certo que en Film Affinity a peña puntúa como se fora, sabes, o exame de selectividade ou algo así. Creo que toman demasiado en serio. Non sei, vos vístela? A verdade é Eu que non. vina. Eu vina, gustoume e ten un detalle, o sea, eu quedeime filosofando despois de vela, porque a peli empeza e acaba cunha escena moi similar, que é el indo ao pobo ou escapando do pobo en carreta, e Ten unha estrutura cíclica, efectivamente. E vincula moito porque en moitas pelis, despois xa falarei eu da carreta fantasma, pero vinculan o tema das ánimas a viaxar en carro. A viaxar en carro ou en como se chama? A do fantasma neno. Casper. En Casper. Casper. O fantasma neno, sí, Casper. En Casper iban nun tren. Mete tamén, podendo non ter unha escena na que estén usando o carro, méteno como un elemento máis da ficción do que veña sendo o transitar das ánimas. Gustoume, o sea, coincido contigo na parte na que non sabemos hai momentos de recheo que parece que están metendo escenas para chegar a duración dunha longa metraxe, momentos de que non está pasando nada, que podes chegar a perdonarllos porque o conxunto da peli está moi ben, e hai cousas que non sei se decir, é que gustame o conxunto da película, pero despois parame a pensar momentos puntuais e diste, puido haber sido executado de outra maneira, ou non sei, sabes? Pero tampouco che sabría decir, mira, que nesta escena pasa isto e non me gusta, sabes? Hai un momento. Vale, xa sei cal é o momento que non me gusta. O momento que non me gusta é o momento estamos no Antroido e poñemos o Antroido porque sí. E simula, parece que están enseñando o Antroido da zona de Ourense pos de fora porque é moi exótico. Sabes, como para os que van ver esta película desde Madrid vamos a poñer carautas e xente facendo cosas mágicas. Tuve esa percepción de non ven a nada. Unha queimada en alto ali na rúa. Claro, si un rollo moi así. Non sei se hasta había millo. Creo recordar que había unha escena con millo e eu non me cuadra. Calla millo e Antroido ao mesmo tempo. Isto voucho decir como urbanita compostelán de toda a vida. Eu son dos escasos nenos de Galicia que non teñen aldea de ningún tipo. Quero dicir, eu non tiña o mítico sitio de ir nos fins de semana a tal, non, cero. Dicir, eu son unha criatura completamente criada no asfalto de Santiago de Compostela entre Romero Nallo e a Praza de Galicia. Ben, penso que iso tamén pode estar enfocado ao público que eu conformo. Quero dicir, o 90% da xente que coñezo non lle chirría eso e a min tampouco me chirría. Home, se vexo unha cousa moi loca, tipo Antroido en verán, pois sí, bueno, o que dis do millo ten sentido. Pero teríame que parar a pensar. Non sei se estou, sabes, non sei se é unha evocación miña de quedar tan asqueado de que me poñan cousas que non veñen, que non cuadran, sabes, que o asocio. Pero Paco, unha película na que hai transmigracións de almas, suspensión da incredulidade. Parece mellor. Eu acepto a transmigración da alma, pero Paco quería realismo na reconstrucción ambiental.
de Paco quería colleita. realismo máxico, é o que quería Claro, Paco. eu acepto que unha alma cambie de corpo, pero por favor, as O colleitas mío ordenadas. é o... Pois a mí molaríame que fora como en Misión Imposible 2, que saíra aí que era Anthony Hopkins dicindo curiosa forma de honrar a los santos quemándolos, non? Aí mezclando as fallas con Semana Santa de Sevilla. Pois aquí molábame Creo que están en Pois cuns mira, fallos. que eu saíra vin Misión Anthony Hopkins Imposible 2 no dicindo cine, queimando ves cigarrón. outro exemplo. Eu vin esa película e cando vin no cine nese momento non me chamou a atención. Dixen, pois será verdad que en Valencia queiman santos, eu que sei, os valencianos, a ver, non vou dicir nada malo aos valencianos, que isto non están os días pa tal, pero dixen, pode ser que queimen santos, eu que sei. Sí, non, claro, está claro que hai que aceptar que aos que nos chirrían somos os que coñecemos este tipo de A ver, cousas. Por aquí eso toda a vida se facía... queimou o meco, sabes? Entón, non sei, queimanse cousas. Pois eu traio-vos A Carreta Fantasma, unha peli muda que puiden ver hai uns anos no Festival de Curtas de Vilagarcía, musicada, dícese musicada ou musicalizada? Bueno, había unha orquesta tocando que son os de Casperver, un grupo de Vigo que lle pon música a pelis que poñen en directo mudas, e neste caso puxeron A Carreta Fantasma. A Carreta Fantasma é iba a dicir unha adaptación, pero creo, non sei se é unha adaptación. Bueno, hai unha lenda que di que cando morres ven unha carreta de bois e te recolle como se estuveras esperando o autobús, o monbús, e te leva máis alá. E ves como esta carreta está facendo o seu recorrido e recolle a un tipo de mala vida que non quere morrer e vai reflexionando, que decíamos antes, de ai, que mala vida tuven, ojalá non morrera, etcétera, etcétera. E hai unha escena que pasou a historia do cine e foi copiada por cando fixeron a adaptación del Resplandor, cando ese grande director adaptou o Resplandor, copiou unha escena da Carreta Fantasma, que é cando a moza se encerra no baño escapando do psicópata e abre a porta a machetazos, e é que podes poñer as dúas escenas ao mesmo tempo e ves como prácticamente copiou frame a frame o momento de rompo a porta, asomo a cabeza. Eso é da Carreta Fantasma. Recomendo moitísimo. Que pasa? É cine clásico, é cine mudo. Que pasa no cine mudo? Non falan, son cartelitos. Entón van a ser 2 horas e pico, casi 3 horas, de música e cartelitos. Entón, colleina con ganas, pero é algo que, se a ves, a disfrutas, é outro tipo de cine, digamos, por decirlo de alguna maneira, porque é do máis clásico, pero ten ese contido e ese ver referencias nun futuro tamén é divertido ver como copiar unha peli muda, sabes? Non sei se algún de vos a viu. Non me sona. No. Vi moi Tiña pouco ganas cine porque mudo. a idea da Carreta Fantasma está en toda a mitoloxía europea, non só Sí, galega. É moi centroeuropeo tamén o da carreta. En cambio, en Galicia vamos andando, non? No, é que en Galicia sería o monbús fantasma ou o freire fantasma. Tamén hai sitios onde se recolleu esta idea de carreta. Sí. Que hai como algún animal que tamén é psicopompo, como o cabalo, incluso o burro en algunha zona podería ser. Bailo máis alá en burro. Eu creo que en O da xeral... carreta... Sí, dicía que en xeral os vehículos que se moven sós, porque tamén hai a lenda dos barcos fantasma, que non deixa ser algo semellante. Creo que ademais estaba asociado a un día do ano. Creo, non me acordo moi ben porque isto foi hai 3 anos que vin a peli. A ver, ten en conta unha cousa, o tema da carreta é moi fácil tamén que simbolice o paso tal, porque realmente naquela época os cadáveres levaban aos cemiterios ou a hombros ou en carros, dependendo da distancia que houbera ao cemiterio. E non é un salto... Non é un claro, salto... é bastante normal, quero dicir, en vez de levar o corpo, levar a ánima. Pero, se vos dades conta, aquí en Galicia un exemplo clarísimo é as crónicas do Xuchambre, de Álvaro Cunqueiro, que o Xuchambre sube unha carreta que o leva a tal e unha carreta chea de ánimas. E así empeza a historia. Ben certo que nos trouxeche. Eu traio un combo hoxe de pelis de... Dominicano. Un combo dominicano de pelis de Pixar. Hoxe vou falar de Coco e máis de Soul.
que son dúas pelis que tocan tanto o tema da morte como o tema do máis alá, con enfoques un pouco distintos. Eu vou ir por orde cronolóxica, vou empezar a falar de Coco, non? Unha peli deixame comprobar o que teño anotado por aquí, pero 2017. Eso é, unha película do 2017. Pois eso, unha peli de Pixar que me mola un montón, a verdade, esta película. Recomendo. Paréceme que é un acerto en todos os campos. Paréceme divertida, paréceme cunha mensaxe super bonita, super boa, paréceme que estéticamente é do mellor que ten feito Pixar, en riba buscando unhas inspiracións e unhas temáticas que non son nada convencionais dentro do mundo do cine, porque esta película bebe moito da tradición mexicana, en concreto non solamente da música mexicana, do tema dos corridos e das rancheras e deste tipo de música, senón tamén do tema de Día dos Mortos, non? Isto que se popularizou tanto nos últimos anos, que recordaredes das cabeiras estas pintadas, non? Que se ven moito por Halloween e cousas así. E a película trata dun neno mexicano que se chama Miguel, que a él gustalle moito a música. E o seu soño é tocar a guitarra e cantar pois música tradicional mexicana, non? Neste plan que vos digo, de corridos, rancheras, tal. O que pasa é que na súa familia están moi mal vistos os músicos. Están moi mal vistos porque o seu pai era músico, era mariachi, e abandonou a familia cando Miguel era pequeno. Entón a mai quedou un pouco con esa xenreira e non quere, ten todas as fotos do pai de Miguel están perdidas, quero que xo como borrar, non, da historia o pai de Miguel. Pero Miguel atopa unha foto na que non se lleve a cara ao pai porque está recortada, pero sí que se lleve unha guitarra. Esa guitarra é a guitarra dunha especie de heroe local da vila de Miguel, que é Ernesto de la Cruz, que é como unha especie de cantante famosísimo que saiu desa vila, que é un pouco... Que é o que eu chamo, sin ánimo de facer spoilers, un personaxe de Zapp Brannigan. un poquinho Zapp Brannigan. É moi Zapp Brannigan, sí. Sí. E o de la Cruz eu creo que inspiras un pouco en típicos, pola estética e todo eso, tamén en típicos cantantes da tradición mexicana, en plan Jorge Negrete, cousas así, das cancións míticas que todos podemos citar de México e que algún de nos cantaría indo un pouco mamado pola rúa adiante. Total, que el empeza a preguntarlle a máis o seu pai Ernesto de la Cruz, non sei que tal, a mai enfádase moitísimo, proíbelle tocar a guitarra, rompelle a guitarra, proíbelle participar nun concurso de talentos o que iba a ir. Todo o neno convencido de que ele é o fillo de Ernesto de la Cruz, rouba esa guitarra do mausoleo e fai no xusto nas datas do Día dos Mortos, que é cando bueno, pois esta festividade, non, das cabeiras, de que a xente, bueno, un pouco como aquí o Día de Todos os Santos, non, de ir aí as lápidas, a deixarlles flores aos mortos, a deixar ofrendas e cousas así. Total, que el por mor de ter roubado unha guitarra dun morto, cousas así, el de repente ve que os mortos xusto ese día ve a porta o máis alá, que están saindo de por ali, e el adéntrase no mundo dos mortos, pero ten o problema de que caeu en desgracia porque rouboulle un morto, que é algo que está prohibido no mundo dos mortos e non pode sair do mundo dos mortos. Para sair ten que ter como aprobación o beneplácito dun familiar que lle diga perdoo e acéptote, entón xa podería sair. Pero claro, el non pode avisar a súa familia, pero decide que se vai adentrar no mundo dos mortos a buscar o seu pai para explicarlle o que pasou, porque o tal de la Cruz está morto, e que o deixe sair. A película vai a grandes rasgos disto.
para chegar a este de la Cruz, el coñece a un morto que, bueno, pois o mundo dos mortos son como esqueletos. Un mundo ademais como o mundo dos mortos está super guai, o que vos dicía antes da estética, non? É como unhas cores super brillantes de todo, é unha especie de mundo con illas flotantes así unhas encima de outras, en plan as casas amontonadas, é moi difícil de explicar así de palabra, superpoñeremos algunhas fotos aquí despois en postproducción, pero paga moito a pena velo, é moi un diseño de producción moi bonito. El coñece a un esqueleto que lle vai axudar a topar a este de la Cruz. Este esqueleto é un pouco seu Cicerone dentro do mundo dos mortos, non? Que lle explica unha cousa que é clave da película, que é o tema de que a morte non é o verdadeiro quero dicir, que os mortos non están no mundo dos mortos para sempre. Existe unha morte definitiva que é a desaparición. E a desaparición ocorre cando a xente te esquece. Ou cando os vivos cando non queda ninguén no mundo dos vivos que te recorda. E que por eso a tradición do Día dos Mortos é tan importante, non? E guardar recordos dos antergos é importante, cousa así, de que explora un pouco de xeito literal, explora esta idea, este mensaxe, de que alguén non está morto de verdade ata que nos deixamos de acordar deles, non? De que as persoas trascendemos a nosa vida a través dos feitos e dos recordos que deixamos nos demais, non? Que me parece unha mensaxe, un tema moi bonito. A película ademais ten un par de xiros que están bastante ben. Eu xa vos digo, disfrutei moito vendo e disfruto moito. Como comentario que moi divertido é que no mundo dos mortos atópase con Frida Kahlo. Hai un cameo de Frida Kahlo na película que é super divertido. Entón, non sei, para mí esta peli eu atrevería a decir que é a mellor de Pixar, posiblemente, ou polo menos unha das miñas favoritas. Non ten moita xente falará de Toy Story por ser o primeiro gran éxito e por ser a revolución, pero esta para min como calidade cinematográfica é a que máis me mola. Que tal sentiron os mexicanos esta película? Sabemos. Non me sona que houbera ningún problema no sentido de non sentirse ben representados. É iso, a verdade. Eu penso que bastante ben. Eu penso que fai moi ben a representación mexicana no sentido de os personaxes positivos son mexicanos, os personaxes negativos tamén son mexicanos. Amósache a cultura mexicana e cachondeas un pouco dela, pero do mesmo xeito que nos cachondearíamos un pouco da nosa se fixéramos unha peli tal, é como que móstrache que a beleza que ten e de cando en vez méteche algún chiste ou algunha cousa. Penso que está moi ben compensado eso. É como que nin é ofensiva, nin é, non sei, nin é Speedy González, nin é visto con medo desde a distancia con solemnidade, non? Eu, na miña opinión, hai moi bo equilibrio aí. E a máis, falando de equilibrio, eu creo que unha peli que funciona moi ben porque ten esa fórmula Pixar que realmente casi só Pixar o sabe facer así, que é unha peli que lle gusta a todos os tramos de idades por motivos distintos. Pero que non é o sea, hai películas que vas ver para nenos. Un exemplo é, como xa comentei aquí o ano pasado, que me saliu outro día o recordo no Facebook, La Patrulla Canina, la película, que é infumable para un adulto, pero Coco, podes levar a un neno de 5 anos, podes levar a un neno de 10, podes ir ti, e todos van disfrutar. Pode ser polo mesmo motivo ou non, pero é unha película suficientemente intelixente e a vez cándida para que lle guste a todas as idades. E iso é o que se lle ben a Pixar realmente. Vos vístela os tres? Pero dite que viche. Bueno, espera un segundiño que quería comparala con Soul. É verdad, falta Soul. No, xa pasou a carreta dos mortos así. Coco ten un detalle que está moi ben, está moi ben feita, é moi branca, pode la ver a calquer idade, e hai un detalliño que a min gustoume particularmente, que é que no Día de Mortos utilizan papel calado de cores para facer guirnaldas. Creo que en Coco facían eso contándoche parte da historia, ¿no? Como parte de isto de cómico, ou eras unha vez e tal, e contancho co papel recortado de Día de Mortos. O sea que imbuíronse moito da cultura mexicana e da tradición dese día para construir Coco, por iso funciona ben esa peli.
Eu quería comparala con Soul, que é unha película de 3 anos despois que explora tamén os temas da morte e do máis alá. Case podería decir que todas as virtudes que ten Coco non as ten Soul. Eu penso que Soul é unha peli bastante fallida. Eso que se falou bastante dela no seu momento, pero eu penso que a día de hoxe está bastante olvidada. Soul ten un problema... Nin me sonaba. Soul ten un problema un pouco... Tío, a imaxe é un tipo cun gorro na cabeza. É un tipo un gorro na cabeza cun gato no ombro. Soul, para min ten dous problemas. A primeira é que é un pouco pedante. Xa, o protagonista xa de entrada é un músico de jazz en Nova York. Mira, paso, tío. Dimito xa. O sea, chámase Intenso McFlipades. Isto é Callers do Cinema e debaixo xa os de jazz en Nova York. A mí non me jodes. En Cías Sangrantes. En Cías Sangrantes dos Simpson pasouse... Foi comprado por Disney e fixoulle unha película. Pois o... Bueno, literalmente foi comprado por Disney, efectivamente. Sí. Pois ten ese problema e despois ten outro problema que é innecesaria e absurdamente complicada. A película é complicadísima. É super revirado todo o argumento, os mecanismos de vida e morte non te quedan nada claros. En Coco está moi claro. Hai un portal que se abre o Día dos Mortos, os mortos chegan para ver as ofrendas que lle pon, relacionarse dese xeito cos vivos, e volven para esa dimensión alternativa que é o mundo dos mortos, dinche as reglas que hai de entrada e saída, todo iso. Aquí non me entero de nada, tío. O mundo dos mortos é como que en este mundo é como que morres e a tua alma vai o máis aló, pero vai o máis aló a nada, vai o máis aló a entrar por unha porta que é o auténtico máis alá. É un pouco, en español traduciuse como, o sea, ti morres, a tua alma está como nun valeiro, cun camiño para unha porta, que a porta é o máis alá, que non che explican o que é. E despois hai outra porta que é na que as almas entran na vida, que é o que comentaba antes, que se parece á película que comentabas ti, Melody, de que hai as almas que están preparadas para nacer, que é o máis atrás, que lle chaman. Non se entende nada ben, a verdade, porque algunhas almas... Hai o máis aló e o de atrás. Creo recordar que para nacer tens que descubrir cal é o teu impulso de vida, que é o que te fai vivir, non? Que o principio da peli é unha cousa, pero despois hai un xiro que é outra, pero non me queda claro cal é o... Porque como que tens que buscar a tua paixón. O tipo este de jazz encoméndanlle axudarlle a buscar a súa paixón a unha alma que non quere nacer. E claro. buscan e nunca atopan. E non sei por qué, non me acordo, caen. De repente caen na vida, ¿no? Entonces Logo é a película que comentaba de Santos, pero en dibuixos animados. Claro, que dicía eu, que se parece un pouco... A ver, comenta un pouco desde o principio. O músico este de jazz ten unha vida un pouco frustrada porque el quería ser músico de jazz e eso chegou a ser profesor de música. Pero preséntaselle unha oportunidade única na vida de conseguir tocar nunha banda. E cando vai de camiño a eso... Cae por un sumidoiro e morre. Vai efecto de sonido, en plan... Eso pasa en Beetlejuice, algo moi parecido. E o tipo entón chega ali e ve que os mortos están indo, pois as almas están indo máis alá. El di, eu non quero ir máis alá, que eu quero tocar jazz ali en Nova York. Escapa daló e acaban meténdose no sitio que entrena as almas que van nacer. E o tipo queda ali un pouco de impostor, como se fora profesor. Ali coñece unha alma que non quere nacer, porque non ten como propósito, non ten como... Entón, falta llegar. El quere ensinarlle o que o propósito, e el tamén, pero tamén quere... Ten que rellenar como unha chapiña, non? Que cando cumpres o propósito... Sí, era como moi scout, ibanche salindo chapiñas, son as cosas. Pero el quere roubarllas para volver á terra...
Pero é que é super... É que é un... A peli é super determinista, É super polo que complicada. vexo, non? En plan, xa naces co que vas ter que facer en vida e o O teu carallo. propósito de vida. Pero que Entonces, logo claro, ta- se pero que- naces e non Rei podes de cumprir o teu España. propósito de vida, vives amargado. Pero que logo tampouco é Ou así. sexa, que a min botaronme dali cunha chapa na que puña xogar a videoxogos. Pero que Rei logo... de España. É que logo tampouco é así, porque a revelación da peli é que non fai falta un propósito, que a vida pode ser bonita de Era seu. un propósito, sí. Pero logo para que vale o da chapa? É que é un pouco como... Que che den un pin, queres un pin? Toma un pin. Non Non sei. teme os brazos, E señora. despois hai unha parte na que No, porque consiguen... despois como... Eu o que entendín é que... Bueno, igual non entendín. Cala. Bueno, que como que se marean moito buscando un propósito de vida concreto, efectivamente, os propósitos poden ser calquera outra cousa, non? Sí, Era un rollo así. E el que quería tocar jazz naquel sitio, ao final o propósito non era tanto tocar jazz ali, senón como a música. Era algo máis abstracto, unha cousa así. Sí, non sei. A min non me parece un pouco fallida, pareceme que se liaron. Eu o único que rescato desta... por certo, tamén hai un momento no que volven á terra e resulta que o pavo non morrera, que estaba en coma. Pero caen mal, ele máis a alma que iba a nacer, entón a súa alma, a alma da que iba a nacer cae no corpo del, e el é un gato. E agora a peli vai de que o señor é un gato. Vamos a ver, leamos un bo rato falando de almas, de propósito, non sei que, e agora de repente este cuerpo non é el mío. Non sei, a min é un batiburrillo un pouco... Oye, que os gatos espantaban as momias. Dato É importante. verdade. O único bo que ten está moi guai a estética do mundo das almas, que é como unha especie de liña de como se fora un encefalograma, e son personaxes pintados así. Eu creo que aí Pixar empezou a atorar. E atorou tanto Pode ser. que tuvo que facer desde dentro 2. Que non a vin, por certo. Ahora sí, Melody, que nos trouxeche? Eu de Hound ou Haunting, sempre o pronuncio mal, que é unha peli do 99 na que Liam Neeson é un profesor de psiquiatría que decide facer un experimento sobre o medo, pero para reclutar xente que se preste ao experimento, en realidad el pon un anuncio donde dice que lles vai curar o insomnio, así que apúntanse unhos randoms da vida e vanse a unha mansión xigantesca e tétrica donde teñen que pasar a noite. Pedazo de exemplo de ética profesional, O sea, o psiquiatra máis ético de Manhattan. Entón, claro, ao principio todos se van a dormir, empezan a pasar cousas extrañas, entonces ao principio, pois claro, o psiquiatra aí, pero ese é porque estáis todos posuídos polo medo, non pasa nada, pero en realidade a casa volvese contra eles. Por qué? Porque está posuída polo fantasma maligno dun tirano xefe de minas que tiña nenos obreiros que ás veces os levaba a casa porque a muller non podía ter fillos e gustaballe cuidar dos cativos, pero estaban como desnutridos, enfermos, E eran historias un con pouco todas, raras. e despois Ortega fantasma. enterrábaos como detrás dunha chiminea xigantesca. Entón, entre os randoms que se anotaron ao experimento, hai unha rapaza solteirona e triste que non sabe o que facer coa vida, que non pode dormir, que por iso se anotou ao experimento, que se chama Eleanor. E non se sabe moi ben por que as fantasmas dos pícaros queren a Eleanor. Porque ela é descendente ou é moi parecida ou é a reencarnación, nunca me quedou claro nesa peli, da muller do tipo este tirano. Entonces todo se resolve, bueno, non vou contar o final, pero digamos que ela libera as almas destes rapaces, que non só teñen que sufrir a tiranía do tipo en vida, senón tamén a tiranía do tipo en... Recórdame moito a outra peli que era 13 fantasmas, dunha casa tamén que levan a varios e teñen os fantasmas, teñen unhas gafas para ver os fantasmas, e é un rico que os está coleccionando como se foran Pokémons. É unha movida moi rara. O que me sona é que hai outra peli tamén de experimento de psiquiatría que sale mal.
Que é unha peli dos anos 70, finais dos 70 ou principios dos 80, non recordo a peli. O que o mellor, é que estou mirando aquí en Film Affinity, o mellor é que é remake, polo visto, dunha dos 60, do 63. A peli de La Guarida é remake dunha que se chama Mansión Encantada, que tamén en inglés é máis igual, The Haunting. Pois Non non sei se sei. é esa. Eu desta película o que máis me acordo é do CGI daquela época. Dos querubins de CGI, eso sí que dá Sí. medo, Madre Foi mía. bastante criticada polo CGI, pero despois tampouco estaba tan mal, é bastante entretida. A mí gustoume, Sí, que verdade pero eu creo que destas pelis que envelleceron mal, que lle pasan moitas Sí. películas de finais dos 90 do primeiro CGI, que hoxe en día están Xa empeza mal a noite hiperembellecidos. para eles, porque eu recordome que nada máis chegar a casa están aí como falando de repente de, ai mira un piano. Sí, cala, tío. Pasa Ai, llaman é polo verdad. piano, fai unha aí eso é un Acorda. pouco Destino Final, non? O de acordo ao piano, mete un latigazo. Buah, Pois sí, tío. eu traio-vos unha peli moi bizarra tamén, pero moi extraña, que se chama Desde mi cielo. E vai dunha rapaza que, sendo nova, non sei se é adolescente ou nena, non me acordo porque a vin hai moito tempo. Resulta que un veciño a secuestra e a mete nun búnker que ten no medio do millo, fixe un búnker para secuestrar nenas, violalas e matalas. Entón, fai eso. Un emprendedor. Sí, fai eso e ela morre e aparece no seu ceo. E nesta película o teu ceo é que tú tes, iba a decir, como unha televisión, ves o que vai pasando no mundo. Podes estar no teu ceo máis complexo vendo máis personas ou ver o que sigue pasando coa historia na que estabas. O sea, é como cando te mataban no counter e vías a partida dos demais. Claro, e esta peli é moi tétrica porque ve como a súa mellor amiga sigue facendo vida, a ela nunca a topan e a súa mellor amiga casa. Con quen casa a súa mellor amiga? Ai, no vendo. O violador que fai búnkers no millo e pois ten unha familia con tal e a outra está no seu ceo, super preocupada e é super chungo. O sea, non sei quen é, está basado nun libro, non sei quen é o autor ou autora deste libro, pero por favor, antes de escribir semejantes idas de olla de te mueres e ves tu vida e tu mejor amiga ahora é a muller que casou co tipo que te matou e te violou, por favor, non sei, recurre a un profesional del área de la psiquiatría. Ou un sicario. Pero é que, verdad. A ver, no, aí estou en contra. Se todo o mundo que ten estas ensoñacións, en vez de escribir libros e facer pelis, vai a un psiquiatra e os arreglan, quedamos en moitas obras de arte. A mí non me parece solución boa. Home, pero é un pouco... a ver, é levar a idea hasta as últimas circunstancias. Recomenda? Non sei se recomenda, verdad? Non sei se recomendo. Non a recomendo. Pero collino un día pola tele e digo, que cousa máis rara, e non puiden deixar de mirar, porque era tan absurdo, porque ademais, nese mundo, todo o mundo ten o seu ceo cando morre, e están como interconectados, en rollo, imagínate, o que dicíamos antes, suicidou a miña muller, vai me vir ver, un pouco así, non? Entón, tú podes explorar os ceos e facer amigos ou estar mirando o que pasaba na tua vida. É a escena que ela ao final corre por un campo de trigo. Pode ser, non me acordo deso. Hai demasiados campos de trigo en películas. E esta é a miña... Non sei se vistedes esta bizarrada. Perdirme un pouco, como se chamaba? Eu vin a cachos. Desde mi cielo. Desde mi cielo, joder, pois non, a verdade... Fer, tú que viche? Bueno, pois antes mencionou Foucault Beetlejuice. Eu non puiden ver Beetlejuice, pero sí que vin a primeira de Beetlejuice, unha peli que, por certo, se estrenou o ano que nacín eu. O ano que nacimos Foucault máis eu, aí, en 1988, cando
cando se estreou a primeira peli de... Excelente colleita. Bueno, non sei Eu que che tamén dicir, cando se estrenou Batman. non sei que che dicirse excelente colleita, porque por culpa de ser o ano 88, nalgún momento da miña vida, sen eu sabelo, tuve un nick nazi en internet, porque debín ser Fer88 nalgún momento. Bueno, pero non é Eu culpa tive nosa. un nick nazi. Non o sabía. HH tamén. Somos No, nazis tiña posto accidentales. a Flor, del Vais. Ui. Lo visto. Pero era porque me gustaba a Flor, non por ser nazi. O meu nick era putos judíos e a Flor. Porque me gustaba abusar de nenos, non porque pola flor. Bueno, a película vai de unha película que ten unha premisa que me gusta moito, a verdade. Todos estamos acostumados a ver películas nas que hai unha persoa posuída, unha casa que ten fantasmas, e hai xente que lidia con iso e busca os servizos dun exorcista, non? Para que os libere desas fantasmas ou dese demo. E aquí pasa o contrario. Aquí hai uns fantasmas nunha casa que lles entra xente a vivir e din, me cago en Dios, que nos meteron vivos na casa. E agora como facemos? E contratan a un exorcista de vivos dentro do mundo de fantasmas. Bioexorcista. Un bioexorcista A ver, que idea está guapísima. para que lles bote os vivos da casa. Parece espectacular esa idea. Gusta moitísimo. A peli vai deso duns un matrimonio que morre nun accidente de coche e atópanse que están o día seguinte, despertanse na súa casa, pero decátanse primeiro de que non se ven no espello cando se miran, e segundo que cando saen da casa, o sea, a súa casa é normal, e por fora e desde fora ven a rúa e todo iso, pero en canto abren a porta hai unha especie de deserto de area cos gusanos de Dune, que son tal cual os gusanos de boa Dune, descripción. marionetas. marionetas, sí, feitos como marioneta de calcetín un pouco, pero a min de neno acojonábame, por moito que estuvieran feitos de marionetas. É de Tim Burton a peli, claro, que non o comentamos, entón ten esa estética tan rococó e tan... E a música de Danny Elfman, que Seguro, é o mítico de porque Tim Burton. sempre Que traballan xuntos. as sinfonías que che sonan a Tim Burton son del. Sí, sí. Entón, estes mortos teñen, chegalles, que está moi guai, tío, chegalles a asistente social do mundo dos mortos, non? Que recibe os mortos novos para explicarlles como vai a movida. E hai como un despacho como que é como que en aquelo INEM ou algo, non? É como, Aos cargas. O como mundo dos mortos está cheo de burocracia. Sí, teñen un manual de manual para recién muertos. Sí, Sí. Encanta que sexa un pesadelo burocrático o mundo dos mortos. E chega ali e lle explican, bueno, tendes que facer cola aquí ata pasar o máis alá, quedan vos 125 anos desta casa, non sei que. E a tipa advírtelles que non contraten os servizos de Beetlejuice, que é este bioexorcista do que falábamos, que é un personaxe super desagradable, Camándula. esquizofrénico, camándula. Que Beetlejuice é un antihéroe de manual. É un porcón, un antihéroe, eu diría que un vilán directamente, non? Quero dicir. Pero non exactamente, porque, bueno, na segunda, por exemplo, é un antihéroe, o sea, está no lado dos bos, pero pola súa propia xenda. Pero porque lle compensa. Que na segunda non sei que non... En esta primeira, bueno... A primeira é moi chunga. Sí, porque lle tira os tejos a ao primeira, neno. podemos poñer na semana pasada no especial de Rajón, porque tamén hai temas de... Ten este giro de Rejón que non te lo esperas. No, porque en Beetlejuice hai que dicir unha cousa que xa falamos antes en Bill e Ted, que como boa película desta dos 80, pero nos 90 tivo a súa propia serie de debuxos, que foi o meu primeiro contacto co mundo Beetlejuice, e non tiña nada que ver, porque aí eran colegas Beetlejuice, como chama? O Beetlejuice ya non Era era máis terrible. Claro, entonces, aí son colegas, tal, tiñen boa relación, e como, cando vi a película despois, sendo neno tamén, dixen, hostia, que se quería casar pola forza con ela, pero iso é moi violento. Temos que ver a serie outra vez, porque seguro que ten lore de fantasma super chulo. Era super... A Pero a serie, serie xa non é canon, porque supoño que contradía a segunda película. A serie vin, o sea, eu vina de neno, non me acordo, só me acordo dun capítulo que se convertía, que era Robin Hood, Beetlejuice. Pero claro, roubaba os ricos e logo cando os tiña que dar aos pobres daballe máis preguiza xa.
E había todo o rato o guai do capítulo, que o único capítulo que me acordo é que había como un trovador que iba cantando o que facía. E o pavo intentaba cargarse o trovador porque puña negro sobre branco todas as trasnadas que estaba a facer, non? E como algo pasa con Mary. Sí, un pouquiño eso, é verdade. Bueno, a peli está moi guai, a min gustame bastante. Non sei se son tan fan como para xustificar, quero dicir, a min isto que haxa unha segunda peli de Beetlejuice tantos anos despois, home, non me sobra porque non me fai mal que haxa, pero quero dicir que non sei, A min, tampouco o que me fixo gracia é a forma na que morren eles. a do coche. que é- O can. A do coche. Hai unha ponte que eu vía de pequeno e digo, que coño? Hai unha ponte cuberta, pero está cuberta só a ponte. Que é como se entraran por unha casita para pasar o río. Hai a mesma ponte en Sleepy Hollow, de feito. Van despaciño, Son como típicas da zona. Non? van despaciño porque chove, ven un jato e acaban no río. Un can. Porque o can, eles quedan o coche colgando e o can está facendo o peso para que non caia, a palanca, e eles non te movas, o can móvese. Tamén chega unha cousa, eu aí tamén sempre pensei, joder, e logo non se deu tempo, porque era un regato, ni siquiera, a mí se pedís que morreron esmagados, pero afogados, como poden morrer afogados aí? Non sei. Había correntes, hipotermia. O desas pontes así con arquitectura son tan míticas que hasta hai unha peli que se chama Los puentes de Madison. Ai, sí. Ai, O verdad? tipo vai a fotografiar pontes singulares de Madison. Esa é a peli de Clint Eastwood que non lle gusta aos fans de Clint Eastwood. A pintar mi Clint Eastwood carro. chora Esa non é, pero bueno, en ese espírito. Pero había un capítulo dos Simpson, creo, no que Homer se queixaba, porque máis decía algo así como que fuimos a ver unha de Clint Eastwood. Sí, los puentes de Madison. Sí, é verdad. Quería, bueno, outra cousa que ten gracia a peli é que, claro, eles queren espantar as fantasmas, pero, perdón, os vivos, eles como fantasmas queren espantar os vivos da casa, pero atópanse co capitalismo. Porque o tipo, cando ve que ten a casa con fantasmas, o primeiro que pensa é en cobrar entrada, para que a peña veña a ver os Aprende Iker Jiménez. os fantasmas. É moi curioso. Porque os fantasmas os posuían e os poñían a bailar de forma moi graciosa. É verdade, que ten... señora... O típico cliché esta de señora artista podre de cartos neoyorquina que Sí. tenga unha casa de campo e ten que facer que eso sexa un loft neoyorquino e non unha casa de campo. Sí, é bastante... Eu creo que Tim Burton había coñecer un par destes e debía de tiralas con coñecemento de causa. Roltounas todas. E a mí unha cousa que me mola desta peli é que, claro, o protagonista é Michael Keaton, que é o que nos 80 tamén era Batman, non? Tamén foi Batman. Foi despois Batman. E houve Cristo. Un ano con que fora despois ou algo Batman. así, non? Sí, houve Cristo con que fora Batman porque todo o mundo conocía por este papel e os fans de Batman decían non pode vir un comediante, vai nos estropear a Batman outra vez, vai a bailar, non sei que, sin haber visto nada. Despois flipoulles, claro. Sí. A ver, é verdade que físicamente non é ningún portento no sentido de que o mellor agora estamos acostumados a xente que fai de superheróis que estén todos como touros, non? E o tipo, bueno, pois... Pero está guai esa peli. Entre Beetlejuice 1 e Beetlejuice 2 fíxome moita gracia. Hai unha escena cando Beetlejuice está querendo casar con esta nena, non? Que saca do bolsillo un dedo que ten un anel de compromiso e o quita, non? E na seguinte peli, un dos personaxes é a exmuller de Beetlejuice. E faltalle un dedo. E faltalle un dedo. Hostia, Claro, está guai, se as ves separadas non te das conta, pero se acabas de ver a primeira e te metes na segunda, notas o chiste do dedo ausente. Recomendades Beetlejuice 2? Con as risas vale. Eu quería Non sei Paco que opina. Estarás muteado igual, Paco. Foucault. Paco está muteado. Debes estar muteado. Non che escoitamos. Paco está no mundo dos mortos. Agora, sí. Agora estás no dos vivos. vale, é que o micrófono este mutea se lle tocas o mute. Se tocas a punta. Bueno, pois a min gustoume, tampouco son, o sea, a min a primeira gústame, pero rollo, bueno, pois son a peli que está aí, que a min de pequeno que me mola, tampouco son super fan de Que Sacrilegio, entón eu tampouco iba
realmente predisposto a ir de hater ca segunda. Entón, é a verdad que disfrutei, dixe, é como a primeira, un cemento así lixeiro, marca Barton, divertido. Moi guai. Eu quería comentar antes de Michael Keaton que vos acordades vos desta peli de Birdman? Sí. Que protagoniza Michael Keaton, pois esa peli, claro, fala dun tipo que fixo unhas pelis de superheróis e despois caeu no olvido. E claro, Michael Keaton facendo iso, todo o mundo dicía, estaba a falar de si mesmo, de Michael Keaton. E claro, e a él, polo visto, jodíalle moito que lle dixeran isto. Unha vez lle preguntaron, esta peli ten moito de ti, non? Porque é un pouco a situación que viches ti cando deixaches de ser Batman. E Michael Keaton dixo, este personaxe non ten nada que ver comigo, e máis, eu diría que é o personaxe máis distinto de min que interpretei. Entón, claro, a pregunta seguinte é, máis que Beetlejuice. o sea, parece, ti dirías que Beetlejuice está máis próximo a ti que o personaxe de Birdman. Paco, ti que viche? Eu que vin, pois díxeme revisar aquí a escaleta e sí. A ver, eu vi unha película que realmente non teño moi claro que encaixala aquí, porque sí que fala de, digamos, de vida máis alá da morte, pero tampouco é así as ánimas. Eu vi unha película, unha comedia bastante divertida de Robert Zemeckis do ano 92, que non sei como chama en inglés, en español chamase La muerte oxenta tamén, así que imagino que en galego se algo así, se algunha se botou en galego que non sei, se algo así como a morte séntamos moi ben. Creo que é Almost Dead ou algo así, voucho buscar. No, Death on Her, unha movida así. Bueno, é unha película que ten un reparto moi estelar naquela época, que son Meryl Streep, Goldie Hawn e un bastante novo, ainda que xa aparecía un señor, Bruce Willis, que esta era, a ver, xa fixera Die Hard e tal, pero que eu dicir, levaba moi pouquiño tempo sendo unha estrela, 4 ou 5 anos, non era, sabes? Digamos que ainda lle quedaba, ainda non fixera Armageddon, ainda non fixera estes peliculóns seus dos anos 90. Perdón, estou mirando Death Becomes Her, efectivamente, é como sí. a morte convírtese nela, unha cousa así. E é unha película que máis que ten que igual hasta se pode comparar un poquinho con esta nova de a substancia ou así, sabes? Porque ten moito que ver máis que a morte co medo ao paso do tempo. É verdade, 100%, sí señor. E cas súas consecuencias sobre a morte. De feito, ofrecenlles unha sustancia a elas. Claro, porque isto vai dúas amigas, máis ou menos, que unha é actriz, artista e a outra é escritora. E a escritora vai casar cun gran cirurxián que é Bruce Willis. Pero a artista levántallo antes da boda, entonces liga con el, enróllanse e casan eles. E a escritora queda, ela descomposta e sen a película dá un salto de 7 anos e ves que a tipa engordou moitísimo, está só na súa casa vivindo con 20 gatos e vendo obsesivamente unha película da súa archienemiga de Meryl Streep, na que simplemente ve unha escena na que a matan. Entón, compulsivamente ve esa escena, é o único que está vendo, tal, non paga alquiler, nada, desahucia, nada, meten nun psiquiátrico, bueno, pasa as puntas e ela decide que para vingarse ten que acabar, machacar completamente a outra, ten que asesinala. Hai outro salto temporal de outros 7 anos e esta muller, a escritora, finxiu que cambiou de vida completamente, adelgazou un montón, volveu a escribir, puxose aí toda guapirma, elegantísima, e vai presentar un novo libro e convida a esta xente. A todo isto, o matrimonio de Bruce Willis e Meryl Streep fai augas por todas partes, supónse que Meryl Streep a súa personaxe é unha persoa moi tirana, que o ten moitísimo de menos, el deixou de operar, agora é tanatostético, de feito, dedica maquilla cadáveres e tal. Feito, hai un par de coñas con eso ao longo da película. E ele está completamente alcoholizado, de feito, moitas veces bebe ata quedar dormido con Nicolas Cage no seu estudio e tal, non sei que. E nese momento volve a aparecer na súa vida a escritora, que os convida a presentación do libro, ali manipula os dous, a ela faille pensar que non ten ningún rencor porque sabe que a culpa foi del, e a él faille pensar que non lle ten ningún rencor porque sabe que a culpa foi dela. Entón ela está manipulando todo isto porque quere que Bruce Willis asesine a Meryl Streep, basicamente para consumar a súa vinganza e tal. Pero Meryl Streep, que ve a Goldie Hawn tan guapísima, ve a esta súa amiga escritora tan super guapa e intentando levantarlle o marido, empeza a rayarse moitísimo ela mesma co seu propio deterioro físico.
Entón, ela que tiña moitísimos tratamentos de beleza e tal, xa ve que o botox non lle fai nada, xa chega a un nivel de isto non me val pa nada, son unha vella, tal, non sei que. E un día ofrecenlle ir falar cunha tipa que lle ofrece un tratamento moi novedoso. Esa tipa é unha especie de bruxa que lle ofrece unha poción máxica que é a poción de eterna xuventude, basicamente. Sin aí me facer moito spoiler, que lle pasa a esta poción? Ela advírtelle, cuida o teu corpo porque vas pasar moito tempo con el. E aí entra o plan de asesinato contra ela que está urdindo a súa arquienemiga. Porque se tomas esta poción e te matan, ti continúas, o sea, ti non morres. A poción faite inmortal, pero eres inmortal cas lesións que ti ves. Se rompe o pescozo, ten o pescozo roto, quero dicir, un rollo plan un pouco como se faz un zombie, pero sin estar apodrecendo, porque esa poción mantén, digamos, a louzanía do teu corpo. Entón, é unha comedia negra, a máis con moi gamberra, con moi mala leche. A min gustoume bastante, vira xa de pequeno, tal, a hora que volvín ver, porque ademais dá lugar a cousas que as que non estás moi acostumbrado. Por unha parte, esa vis cómica de Meryl Streep, que creo que tamén explota despois nesta que eu non vin a do Diablo Viste de Prada, non? Que tamén ten así un pouco un toque de cómica maligna, o sea, cómico pero maligna, digamos, que un pouco que ten tamén nesta peli. Bruce Willis facendo de señor acabadísimo, miña xoia, controlado pola muller e tal, que choca moitísimo cos papéis que estamos habituados a ver en Bruce Willis. Despois esa película ten moi mala leche, hai unha escena así ao principio moi graciosa, que cando Meryl Streep vai a ligar con ele ao principio de toda a peli, cando ele un ciruxián de renome, ele está operando, tal, non sei que, e ele peta na porta do quirófano, asomas así como con dúas copas de champán, en plan, vamos brindar polo ventanuco. E el saúda todo embelesado, mirando para ela, e saúda ca man co guante sanitario, todo cheo de sangre e tal. E a película está cheo de coñas dese estilo. Unha peli simpática. A ver, non é a gran comedia dos anos 90, de feito creo que unha peli bastante esquecida, pero unha peli que paga a pena revisitala, baste rir con ela, valo pasar ben. Ou hai unha morte en escena, Paco? Ahora óeseme. Sí. Sí. Vale. Nada, eu dicía que a min gustoume bastante. Ten, para min, para a época, ten moi bons efectos especiais en canto Sí, a é certo que esa aguanta ben. degradación corporal e como Bruce Willis vai apañando. E tampouco quero entrar en decir moitas cousas porque esta peli tes que vela e disfrutala. Pero é unha película simpática. Non é tan mítica como Beetlejuice, pero para min é unha película que vai un pouco nesa estela de facer coñas ca morte e incluso un pouco desagradable e tal. Sendo mellor Beetlejuice é máis mítica Beetlejuice. Más que coñas, despois entra tamén no mundo das sociedades secretas, aí con un tono bastante bizarro e divertido. Non sei, ten continuos toques que individualmente son moi graciosos e en colectivo lle dan moita frescura á película. Pesos anos que pasaron. Sí, ten máis de 30 anos. De todos xeitos, eu pensaba que era máis antiga esta peli. Por qué? Porque ten moito pelo Bruce Willis. Ten moito pelo Bruce Willis. Claro. Pero porque ao principio da película maquéano para parecer máis novo, porque suponse que un flashback os anos 70, entón ten unha peluca, pero despois no que sería o presente, aí nas escenas próximas que ademais, vin agora na Smart TV alquilada en Prime Video, creo, sabes, calidad HD e tal, non sei que, e víase o cartón, quero dicir, aí xa estaba caendo pelo. Xa. Claro, e tamén porque eu sei que Bruce Willis cando colleron para facer La Jungla de Cristal, había un pouco de dicir, pero este pavo que nin sequera dá aspecto de tipo duro, non está musculado, non fixo pelis de acción. Entón, claro, en esa carreira de Bruce Willis anterior ás películas de acción, pensaba que estaría esta metida, sabes? Pero estou sorprendido porque moito xa 4 anos despois. Ten unha comedia previa, ten unha bastante graciosa con Kim Basinger, Cita a ciegas, que desa creo que é do ano anterior a Die Hard, e que nese plan máis de señor buenazo pringao e tal. E en Friends, cando saiu en Friends, foi antes ou despois desto? Foi despois, que Friends ten que ser despois. Eu creo que Friends debe de empezar no ano 93, 94, unha cousa así. Sí, por aí, ela aí xa era conocido. Non sai en Friends ata as últimas tempadas, eu creo. Nesta peli é moi curioso porque ti, claro, eu vin a peli
tendo a impresión de que, claro, aquí non era ainda tan estrela, porque ten un papel como moi subsidiario para ser un actor así de caché como era naquele momento. Pero sí, que xa fixera dúas de Die Hard, incluso, sabes, que para min o indicativo de éxito de Bruce Willis en Hollywood é Jungla de Cristal. Unha vez fixo Jungla de Cristal, estaba consagrado, e aquí xa fixera 4 anos antes. Ben, pois Recomendable, La muerte o xento tamén. Sí. Que peli nos traes así para pechar todo isto, Melody? Eu Que sí que traes un bon teño- trallazo. eu non vos vou decepcionar. Ai, teño que mencionar esta peli, que é de menudo patinazo. Menudo patinazo vai Non coñezo. dun xogador de hockey que morre accidentalmente, non lle tocaba morrer, entonces para compensar dille, bueno, vamos te enviar de volta á terra, pero non ao teu corpo porque xa te enterraron. Isto sona a caixas brancas de Disney. Isto me sona a caixiñas brancas. Falloulle a morte de Destino Final, falloulle a libreta de notas. Exacto. Entón di, vai, va a compensar, pois damos outro corpo. E o corpo que lle dan é o de unha patinadora de unha patinadora artística sobre xeo. Entón, claro, ela como que parece que estaba en coma, non? Entón desperta el dentro do corpo desta patinadora e obviamente olvidouselle totalmente como patinar, non? Entonces, a peli máis ou menos vai de unha chica alta, delgada, fina, que se supón elegante porque é patinadora, que ten todos os modos dun rudo xogador de hockey que bebe cerveza trampallado no sofá vendo partidos de hockey, non? Entón, Dime ninguén que- entende dime que hai que escena lle pasou. De beber cervexa e botar eructo. Exacto. Entonces, ninguén o entende, pero din, bueno, claro, esta levou o verano golpe na cabeza e agora despertou que non parece ela, non? Entonces, a peli vai de que el ten que empezar a entrenar e chegar ao nivel artístico desta rapaza, non? Entonces, primeiro revelas, en plan de que este non é o meu corpo, pero porque queredes que me quede aquí, que non o entendo, que ta. E ao final de todo, pois, consigue a base de moito entrenamento ganar un campeonato, non? E ser ela, despois borranlle a memoria e xa está. E é como regalaste dese un corpo, pero ela agora olvida que todo non ten O sea, sentido. borranlle Non a ten memoria. sentido, pero E el pasa a ser ela. O sea, por que hai un subtexto trans extraño en esta película? non o sei, pero creo que non era a súa intención. Era Pois o miras o cartel, 99. o cartel que estou vendo aquí. Creo que daquela aínda non comezara de todo moi forte o movimento Pero trans en Estados Unidos. Pero Así escoita. que non lle podemos achacar a eles. dura 2 horas a peli. Non é como moi longa, pon a peli. Coa xente patinando. Sí, moi longa. Case que Joder. non fixen investigación profunda, pero creo lembrar que hai toda unha serie de pelis con esta temática. Non só de Sí. patinadoras. Hai De que como, che- hai De De que che dan unha oportunidade. Aí está unha telenovela. tropos, sí. Sí. Desto refíreste a desto que morres, denche outra oportunidade e vas a un corpo que non é o teu, non? Hai unha pila Sí. de, bueno, a de Soul que falamos antes, que se mete no corpo do gato, Algo parecido. esta e despois Na dos policías do outro mundo tamén lles daban uns corpos que tiñan aí almacenados. Ai, sí, é verdad. Que el Danlles metíano outro no corpo dunha vella china. dun vello chino. Un vello chino. estou E o pensando, outro dunha exuberante despampanante loira. Sí, é que a peli esta de Rob Schneider, non? O sea, non morre, pero tamén se... sí, o que Como pasa que que aí se non morre, claro. Eso é un intercambio de igual que Freaky Friday, o sea, o de Rob Schneider é un remake de Freaky Friday o final. Pero eu estaba pensando en Down to Earth, a peli esta de Chris Rock, que Chris Rock é un pouco as himself, é un mítico cómico negro do teatro Apollo Harlem, morre, volve á terra porque non era un error e non era o seu momento, pero reencárnase no corpo que hai disponible nese momento, que é o dun vello rico que lle acaba de dar un infarto. Entón é Sí. mítico negro de barrio que agora ten que ser
un branco bello da alta sociedade neoyorquina, non? É un pouco a risa. Hai unha peli que da parte de ser creo que debe ser as últimas pelis que fixo Lauren Bacall, Reencarnación, debemos conta, unha de Nicole Kidman, que hai un neno que di que é o seu marido. No. Ai, Debe ter soame, uns 20 anos agora. Pois é unha peli eso, Nicole Kidman, o seu marido morre tal, e un día aparece un neno na súa vida que di que é a reencarnación do marido. E que ella advirte como que non se pode casar cun home co que quere casar ela agora ou algo así. Que chun. Bueno, encima hai con requisitos, o tipo. Che, bueno. Bueno, Hola, eu buenas. creo que... Morrín, pero non te cases co outro, ti aí... Creo que xa lle demos un bon repaso ao tema da morte. Quédanos citar unha película gravada no pobo aquí próximo a Luz de Tea, na zona da Mariña, verdad? Sí. Quédanos o que eu defino como un capítulo de pratos combinados descartado, que é Os mortos van á presa. Vistedes esta película? Sí. O que pasa é que hai moito tempo, non me acorda ben xa, pero sí. Esta película é de que unha tipa da zona ven un camión a entregar algo e lle queda atascado nunha ponte. Non calquer camión, é unha tauliner, é dicir, un tráiler nunha ponte pequeniña que non ten nin 2 carriles. O sea, vendo tráiler. Polo que sea, nin pa diante nin pa atrás. E esta situación fai que non se poda realizar un enterro. Porque, claro, a funeraria non pode pasar. Pois non pode pasar nada. E aí, pois, conocemos os personajes desta vila galega. Temos como actriz principal a unha coñecida do canal que é Neusa Sensi, que todos queremos moito. E está Miro Pereira, Ernesto Chao facendo de Picoleto. En paz descanse tamén. En paz descanse tamén, falando de mortos. E, de feito, hai un momento... responso pola súa ánima. De feito, hai un momento no que lle din facendo alusión á súa serie dicenlle, isto é un escándalo. E tú, jaja, era a frase da serie. Non sei se hai algo que destacar desta película, aparte de que hai unha bruxa no pueblo a que todas van a pedirlle consello e que ela di que... Como todo o pueblo de Galicia. O que che vou dicir, esta peli non che deu, porque a mí esta peli sí me deu impresión de visión de alguén de fora fantástica de como é Galicia. A mí esta peli sí que me deu esa impresión. Incluído un... De feito, o que iba a comentar é o momento de que van onda a bruxa e a bruxa dilles que as estrelas fugaces son as almas da xente cando morre e sale do seu corpo e van de camiño ao outro mundo, que eu na puta vida oíra semellante lenda galega de que morre si unha estrela fugaz é a túa alma, pero bueno, si eu teño escoitado e a miña fonte é a miña avoa, neste caso, que son as almiñas dos anxiños. Cando morre un anxiño nenos sen bautizar, quero dicir. Ah, claro, porque recordemos... Non había algo cas velaíñas dese sentido? As abelaíñas poden ser agoiro de morte cando, a ver, a mí sempre me dixeron que eran as abelaíñas negras. Despois hai xente que di que son todas as abelaíñas, outros que son as negras malas noticias, as brancas boas. A mí sempre me dixeron que as abelaíñas negras son as que traen o mal agoiro. Pero que claro, hai unha que é a Querontiátropos, que ten unha calaveira. Se a buscades no corpo, ten unha mancha branca que parece unha caveira. É unha bolboreta abelaíña africana e é moi rara atopala aquí, pero ás veces algunha chega ata aquí. Cordeiros, non? Sí, entón algunha pode chegar, entón claro, ver iso, como non che vai parecer un agoiro, sabes? Xa. Sí,
Por certo, que dis dos anxiños dos nenos en bautizar, porque hai que recordar que cando os nosos pais eran novos, a posición da Igrexa Católica é que os nenos non bautizados que morren van ao limbo. É dicir, quero dicir, non van ao ceo, non pecaches, ten o día aí bailando. pero non é como do diría clube, Homer Simpson, non te afiliaches. como diría Homer Simpson, el limbo, el baile al que van los niños sin bautizar. Exacto, botan o día bailando. Pero ese chapou E non máis, papa, houve unha época na que non podían enterrarse en sagrado. Ao igual que os suicidas. Pero Así eso- que en moitos cruceiros, ao carón de muros de cemiterios e tal, había enterrábanse pola noite. O limbo Xa falamos chapou disto, non, creo, papa, algunha non? vez. Pero vos acordemos, falamos do Reino dos Ceos algunha vez neste Sí, programa, sí, creo, sí. xa. Sí. Que a peli empeza co suicidio da muller de Orlando Bloom, precisamente como se suicidou, soterrana nun cruce de camiños e cortan a cabeza. Ver programa das máscaras, o noso programa con diferencia máis visto da historia deste podcast, por certo. Polo que sea. Eu tamén vos digo que estou me acordando que miña avoa, cando facíamos castañas na casa, sempre deixaba algunhas en facerlle mosca para que estoupara, para que comeran as ánimas, decía. Sí, Ostras. porque as castañas que rebentan, o aire que se libera, enténdese que é unha alma que sai do purgatorio. Aí xa teríamos que entrar na idea de ánima, como aire, como alento vital, como... perdón, Pois eu non salvo ningunha, porque adento as todas. Perdade unha cousa, pero eu estou por retirar o que dixen, porque aquí estamos todos sendo agora mesmo o estereotipo de galegos falando de almas de xente morta. Aquí, quero dicir, ao final, os dos mortos van ás presas, van ter razón. Claro, a min, por favor, poñedeme pero- castañas lights en ánimas. O dos mortos van ás presas. Eu a sensación que tiven cando vin, hai moito que a vin, pero era como que, sí, collían a tradición galega ou o cliché galego e poñían en pantalla, pero polo que sexa, non funciona Sí, como galego. Estou de acordo. É unha cousa, é extraño, porque recoñecémolo, pero non é. É a gaitiña cabandeira de España que lle venden os peregrinos. É un pouquiño Sí, ese rollo. algo E non porque teña Queimada bandeira de de bar. España. É unha forma de identificar a que ítem de recordo me refiro. A queimada de restaurante. A Entendemos queimada de perfectamente. restaurante. A queimada de boda, sabes? Sí, queimada de restaurante. Quen carallo pide unha queimada nun restaurante? Un peregrino. Exacto. Eu quería decir, pero non só no tema de que haxe unha meiga e tal, tamén no tema de o final da peli, non o final do final da trama. A última escena, a peli acaba en plan un TVO de Asterix. Porque acaban todos na taberna cantando e tocando música, como nunha festa, toda a aldea. Sí. E hai A un ver, fulano, o sea, supónse que son os veciños tocando os seus instrumentos tradicionais, e hai un fulano tocando un tin whistle irlandés. Que eso Sí. toca o milladoiro nos Whistle. concertos ou eu que sei, ou berrogueto, que en carallo sexa, pero que carallo Claro, porque que xa foi era unha aldea. música celta, como que se tocan Asturias, nos bares, así... O sea, que carallo vai unha aldea e os gaiteiros tocan un tin whistle, eso non... A ver, que aparte estou vendo que a aldea chamase na película Fariño do Mar, sabes, que pode haber algún nome máis impostado para pueblo, ese é o pueblo gallego de ChatGPT, rollo, Eso inventa é- de... Tido a escultura que durante a pensaban que era un grabación percebe, hubo pero era un material. faro. Ou era un faro, pensaban que era un faro, pero era un percebe. Como era a Pero, escultura? además, co fácil que é facer un nome Ai, de vila sí. galega, poslle un santo de calquera palabra xa está. Quero dicir, poslle Santa María do Faro ou San Lourenzo do Faro e xa está. Santa Fariña. Pero só ao lado de Rinlo hai un pobo que lles valía, que é a de Besa. Ai, So, sí. É verdad? E por ali está San Miguel de Reinante, está por ali. Mira, Tamén. que o que digo eu, que non... San Cosme de Barreiros, sí. non? Por ali hai todo. Mira, eu outro día deixei a un alumno meu pensando toda a tarde porque lle dixen hai un pueblo na Mariña que empeza por A. Estuvo Viveiro non empeza por A. Estuvo Rino, sabes, repasando os concellos todos. Hasta que cando marchei de traballar dixenlle a Ponte Nova.
Eu estou farto como Alfoz, residente da provincia da tamén Coruña. podía ser. Tamén. Estou cansado de non poder atopar a miña provincia ao principio porque nunca sei se está na A, na C ou na L. Depende do servidor. Depende do Claro, próximo. é que a xente de Lugo ten o fácil, vai pa L, pero a xente de Coruña podemos estar arriba de todo en A Coruña. Un pouco máis abaixo en Coruña ou moito máis abaixo en La Coruña. Bueno, con esta gran reflexión sobre a idiosincrasia galega e a Coruña, creo que é momento de ir pechando, non? Eso é, pero gustaríame recordar cal vai ser o noso seguinte programa. Ai, sí. É verdad? Porque o seguinte Importante. programa vai ser especial, que vai ser ese directazo non que imos facer dentro do bello cárcere de Lugo o día 16 de novembro, ese sábado pola mañá, 16 de novembro, estaremos A por ver, ali. é a consecuencia lógica. Fixemos aí atrás o programa de Rejón e o seguinte vamos estar esposados nun cárcere, non sei que esperábamos. Nas xornadas No, pero da Asociación A Mesa de Brogán, non si? Sí. A mesa de Breogán. Acá Primeiras son- xornadas de rol e xogo de mesa, non? Da cal son, por casualidade, presidente. Non que digas, aquí que o nepotismo aquí vamos abandeirados. É dicir que moitas gracias a Luz de Tea por vir de visita. Gracias a vos pola invitación. A primeira muller na Nostromo. É verdade. É verdade. Polo tanto, a única que vai quedar viva cando pareza Vale. Sí, aí está. Aí estamos para palmar todos. E... Bueno, eu teño o gato aquí, que eso tamén é moi de alien de quedar vivo, se tes un gato. A miña está aí, ves? Corrobora. Pois, ata logo. Non?